Bo día a todas e a todos, compañeiros e compañeiras da corporación, a todas as persoas que estades aquí nesta sesión, a todas as persoas que nos estades vendo a través da nosa canle e ao persoal desta casa. Ben, empezamos en esta sesión ordinaria coa orde do día. O primeiro punto é a aprobación da acta da sesión ordinaria celebrada o 28 de abril de 2026. Se naide ten nada que decir, señor secretario, aprobamos a... Queda aprobada. Votamos. Xa aprobo por... Non me aparecen algúns... Ben, queda aprobada a acta da sesión anterior con 25 votos a favor. Na parte resolutiva, o punto número 2, é a proposta de aprobación se procede da celebración do contrato de comodato e das dúas cláusulas reitoras entre o Museo Provincial de Lugo e o Museo Nacional del Prado. Señor secretario. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castós Alvariño, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda de ditaminar favorablemente a proposta presentada e elevala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Ben, paso a palabra á compañeira Iria Castro. Bo día, presidenta, moitas grazas. Bo día a todas e a todos. Eu simplemente quería aclarar para todos os compañeros e compañeiras un pouco en que consiste este contrato de comodato. Dende a Deputación e dende o Museo Provincial levamos tendo durante moitos anos moi boas relacións, tanto co Museo do Prado como co Reina Sofía. De feito, o ano pasado tivemos aquí no noso museo, a través dun contrato moi semellante, trouxemos unha obra de Velázquez, a Sibila. Este ano, como mostra da confianza que ten tamén o Museo do Prado na nosa institución e do prestixio que supón tanto para o Museo Provincial como para a propia institución, renovamos esta colaboración e facemos un contrato de comodato a través do cal se depositan 6 obras, pois algunha delas de Luca Giordano, algunhas de Madrazo, durante 5 anos, a través do cal nos comprometemos en facerlle os mantementos que sexan necesarios e a cambio podemos disfrutar destas obras no noso Museo Provincial. Sin este contrato non poderíamos e así continuamos esta relación de amizade e de confianza que temos co Museo do Prado. Mais nada, moitas grazas. Moitas gracias. Señora Meijide. Moitas gracias, presidenta. Está moi ben esta relación de amizade, como a define, ou de boa relación co Museo do Prado, pero era tamén importante que esa boa relación agarden tamén co persoal do Museo Provincial, que ten unha serie de demandas e eivas sin cumplir dende hai moito tempo. Tamén é bon non utilizar esa superioridade xerárquica para intimidalos, como se utilizou por parte desta deputada en algunhas ocasións cando se fixeron denuncias dentro do Partido Popular, e sería xa estupendo si, aparte de facer ese investimento para atraer novas obras de arte, para, evidentemente, dotar dun contenido de maior calidade, se cabe, ao Museo Provincial de Lugo, sería bon incluso levar a cabo un mantemento axeitado do Museo Provincial. Porque este é o estado real no que atopan os visitantes ao museo cando se acercan a velo. Así estaba hai unhas semanas, hai uns meses, cando fomos dentro do Partido Popular, así estaba cando o denunciamos públicamente, xusto ese mesmo día que usted foi a falar con a traballadora para intentar intimidala por falar con nós por eses pasillos. Así que esa relación de amizade, esa boa relación co Museo do Prado é interesante que agarde tamén os traballadores desta Deputación Provincial e, sobre todo, é máis importante que aplique tamén no mantemento das súas competencias e dos seus inmobles, neste caso do Museo Provincial de Lugo e de outros que tamén están nun estado mellorable. Así que, nada máis, votaremos evidentemente a favor porque nos parece unha boa iniciativa, pero é bon que tamén se preocupe de cumprir as súas competencias. Ben, procedemos á votación. Queda aprobado por unanimidade esta proposta de aprobación.
Pasamos ao punto número 3, unha proposta de aprobación tamén da continuación e finalización das actuacións en curso da execución do Convenio Interadministrativo de Cooperación entre o Concello da Pobra de Brollón e a Deputación Provincial de Lugo para a execución dos fins comúns consistentes na construción do centro residencial no Concello da Pobra de Brollón, así como da aprobación do anexo de calendario de pago. Señor secretario. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención de señores diputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castós Alvariño, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e levála ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor Rivera. Paso a palabra. Bo día, señora presidenta. Ola a todos e a todos. Moitísimas grazas por os medios de comunicación, tamén por estar aquí hoxe. Simplemente decir que en relación a esta proposta estamos a falar dunha proposta eminentemente técnica que consiste en prorrogar nun ano o prazo de remate das actuacións que estaban previstas po Centro de Atención a Maiores en Pobra de Brollón. Comentar tamén que a obra está prácticamente constructiva, está prácticamente certificada a un 100% do seu importe de adxudicación, así que, bueno, basicamente de eso se trata, falta menos para que esta residencia poda abrir as súas portas, por fin facer realidade algo que levan demandando os veciños e veciñas da Pobra de Brollón. Nesta primeira intervención, nada máis. Señor Castro. Grazas, señora presidenta. Moi bo día, deputadas e deputados, prensa e público que nos acompaña. Ben, eu moi brevemente, como explicaba o señor Rivera, pois o que se trae hoxe ao pleno pois é unha mostra do traballo que se leva feito na residencia da Pobra de Brollón, que, bueno, como é sabido por os que seguiron de cerca, pois tuvo moitas complicacións na contratación das obras, porque diferentes empresas pois que se adxudicara a obra despois non a fixeron e felizmente pois estamos xa ca obra prácticamente rematada ao 100%, falta unha pequena certificación, pero que non é nada, é un paso técnico e, como decía o señor Rivera, pois estamos xa nos penúltimos pasos para a feliz apertura da residencia de maiores na Pobra de Brollón. Señora Meijide. Pois por unha vez vou a estar de acordo co vicepresidente desta Diputación, co señor Castro, porque esta é a mostra do traballo deste bigoberno provincial. Efectivamente, pode ser un fiel reflexo desta situación Pobra de Brollón. Un reflexo da súa falta de interese en impulsar esta rede de xeito contundente, de xeito real, e, sobre todo, un fiel reflexo da súa pouca fiabilidade e da falta de palabra. Porque, claro, se nos poñemos a pensar como foi fraguándose todo este proceso, a verdade é que é unha mostra real, efectivamente, como decía o señor Castro, do seu traballo. Como en 2018 firmaron un convenio co Concello de Pobra de Brollón, como lles prometeron aos veciños que en apenas un ano ou ano e pouco estaría terminada e posta en marcha unha residencia. Estamos en 2026, a residencia sigue sin estar terminada, non sabemos data de apertura, por tanto, pois evidentemente unha mostra deste traballo. 10 anos de retraso, sigue sin haber datas de apertura, porque, oiga, inda que terminen o edificio, supoño o señor Castro que será consciente que eso non implica que vayan a abrila, porque os de BCRA levan 4 anos con el terminado, está pechado. Isto é importante tamén que o sepan os veciños de Pobra de Brollón. Podría facer un relatario só de datas desta obra, pero tamén vou aproveitar para recordar esa mostra do traballo, esta proba, como dixo, esta mostra de traballo do PSOE e do BNG en materia das CAM, ou dos centros de atención a maiores, porque poderíamos ir a falar dos veciños de Marisol Morandeira, dos veciños de Guitiriz, que tamén teñen asinado un convenio desde 2011, e a día de hoxe, 2026, a obra está parada, dende fai meses, sigue sin ningún tipo de avance. Denunciamos en varias ocasións que a empresa non estaba traballando, non a controlaron, non fixeron un seguimento adecuado desa obra, a empresa foise, e 16 anos despois a obra sigue estando parada e sin data de apertura. Poderíamos falar da Ponte Nova,
dos veciños do expresidente desta casa, desta Diputación, como dende o ano 2018 levan esperando a que se cumpra este convenio que teñen asinado e estamos en 2026. A obra está parada en idénticas condicións que a obra de Guitiriz. Perdón, en idénticas non, porque a obra de Pontenova non chove por encima da madeira e por encima das placas. Na de Guitiriz, sí. Na de Guitiriz, sí que está caendo auga polas estruturas da madeira que teñen ali colocadas. Por certo, estruturas que haberá que probablemente volver a pagar por segunda vez porque están permitindo que chova por encima delas. Estaría ben tamén recordarlle aos veciños de Cervantes que levan agardando desde 2019 a construción desa residencia e logo de 7 anos non saben nada. O mismo os veciños de Ourol, tamén desde 2019. Ese sí que van a prometelos cada elección. Cando hai unha elección van ali a firmar un papeliño a decirles que van a facer, pero despois tampouco avanzan demasiado. E se tratan así estes concellos, que supoño que todos se deron conta de que son gobernados polas mesmas cores políticas, e se tratan así os seus compañeiros, como tratarán os demais? Porque, claro, o caso de Folgoso do Caurel é moito peor, porque está asinado o convenio, porque ten a licencia outorgada, porque están os terrenos preparados, porque o Concello cumpliu absolutamente todo e directamente non é que non cumplen, senón que ni sequera teñen a dignidade, a deferencia ou a educación, xa por decirlo de outra maneira, de contestar á alcaldesa cando se lles pregunta ou cando lles require información sobre esa tramitación. Algo similar lles ocorre aos veciños de Pantón ou de Portomarín e moitos outros que deixaron tirados dende esta institución que parece que só goberna para menos da mitade desta provincia. Os demais, para vostedes, non existen. E deixo para o final recordar a situación probablemente máis flagrante, máis insultante de todas, que é o caso de Becerreá, unha residencia terminada, unha residencia para que teñen reservados 1,3 millóns de euros para o equipamento e que lles están negando os seus cartos aos veciños de Becerreá, os cartos que tiñan comprometidos para equipar a súa residencia. Unha residencia que leva 4 anos pechada por capricho político, por un capricho persoal deste equipo de goberno e de quen o dirixía e pode ser que dirixa tamén dende a sombra e porque non lles dá a gana de cumprir cos veciños, porque preferen seguir ninguneándos e insultándoos e, sobre todo, insultando tamén os representantes lexítimos dese municipio. Bueno, pois, oye, efectivamente, estou absolutamente de acordo, señor Castro. Isto é unha mostra de traballo do seu equipo de goberno, efectivamente. Pobra de Brollón é unha boa mostra. Señor Rivera. Sí, como vostede é bastante previsible, señora Meijide, falamos de todo menos de Pobra de Brollón. Voulle explicar con un argumento sólido por que ao mellor non está acabada a residencia de Pobra de Brollón e por que temos que prorrogala un ano máis. E teño os papeles que así o acreditan. No ano 2021, en xuño, a Deputación de Lugo solicitou autorización de construción da residencia de Pobra de Brollón. Está aquí o rexistro. Tardaron casi un ano, señora Meijide, un ano en darnos autorización de construcción. Isto demostra varias cousas. Pode levar este cartel cada vez que pase por Pobra de Brollón. Demostra varias cousas. A primeira, que a competencia en materia constructiva de residencias é da Xunta de Galicia. Por iso temos que pedir autorización. Que si cando lle pido unha autorización para construir unha residencia a Xunta de Galicia, eso pasou tanto que se lle encha a boca de falar tamén en Guitiriz, donde o goberno SOE todos son paus na roda. A parte de ter a competencia, o único que fan é poñer paus na roda. Bueno, pues esta autorización a conceden prácticamente un ano despois. E claro, como comprenderá, se nos conceden autorización, non podemos construir ata que non la conceda. É algo evidente. E podo demostralo porque teño aquí os papéis. Se quere, os paso. E tamén demostra que o mellor isto está feito a mala fe. Tamén nos pasou en Rivas de Sil. Non nos concederon autorización para a súa apertura ata despois das eleccións municipais. Non fora ser que o mellor se sacara algún rédito por algún lado. E vostedes saben que nese período 2021-2022 coinciden os coletazos do COVID e coincide o 24 de febreiro de 22 a guerra de Ucraína, que supón unha suba de prezos que condicionou moitas das obras que se realizaron en toda a provincia e en todo o Estado. Entón, pois, que quere que lle diga? Fiabilidade non habrá moita, pero a súa outra vez obvia unha realidade que a Xunta de Galicia
Pois tardou máis prácticamente un ano en concedernos unha autorización que é necesaria para construir a residencia. Non o fixo así noutros casos, nin noutros sitios. Por qué? Pois vostede o mellor mo sabe responder. Polo tanto, eu leccios aquí as xustas. Fíxese ata que punto que outro día foi un director xeral da Xunta de Galicia a ver o centro de día, que xestiona o consorcio, e un usuario lle preguntou que cando iban a abrir a residencia. Salía e o pobre director xeral non sabía onde meterse, porque claro, a residencia non a fai a Xunta de Galicia, porque esa é a realidade. E con isto remato, deixolle unha pregunta, señora Meijide. Cando vamos a ter a posibilidade de desfrutar dunha residencia pública da Xunta de Galicia, construída por a Xunta de Galicia na provincia de Lugo? Gustaríame sabelo, porque aí non hai nin que visitar, nin que facer, cando a competencia queda máis que demostrado que é da Xunta de Galicia. Señor Castro. Grazas, señora presidenta. Ben, señora Meijide, vostede xa ten demostrado con accións que é un político sin escrúpulos e demostra cada vez que intervén terxiversando, mentindo e utilizando a diversos colectivos. Neste caso, mentiu sobre a situación de todo o que foi a construción da residencia da Pobra de Brollón. Acaba de ensinar datos o señor Rivera de como actúa a Xunta de Galiza, pero que vostede minte en todo o que se lle ocurre. Minte e, ademais, demostra, pois, eu prefiero pensar que é ignorancia, pero seguramente sea mala intención, como aproveitar falar dun concordato co Museo do Parado para decir mentiras sobre o Museo Provincial, porque vostedes o único que fan cos traballadores é aproveitarse deles. Aproveitáronse deles para ir facer ali a súa película, fixeron foto, mire, foto de dúas unidades nun edificio histórico que se fixera o seu traballo e fiscalizara o noso traballo, sabría que levamos invertido moitas cantidades de diñeiro en mellorar os edificios históricos, pero se fora unha persoa intelixente, sabría que un edificio como ese pois sempre vai ter algún problema de humidades. E nós estamos traballando neso. Pero vostede prefiere mentir e prefiere utilizar os traballadores do museo para o seu politiqueo barato. Pero, como dicía cando comezaba, de un político sin escrúpulos só se pode agardar intervencións como estas, mentindo, culpando a un goberno que sin ter competencias está montando unha rede de centros de atención a maiores por toda a provincia porque o seu partido non quere cuidar os maiores da nosa provincia. E esa é a realidade. Vostedes o que poden vender na Pobra de Brollón é que non querían que se abrira a residencia en Brollón. Vostedes o que poden vender é que unha autorización simple lles levou un ano para perjudicar a un alcalde do BNG, porque non lles importan nin os veciños da Pobra de Brollón nin ningún outro desta provincia. Só lles importa manter o poder ou chegar ao poder con calquer artimaña. Polo tanto, é difícil debatir con xente sin escrúpulos. Señora Meijide. A verdade é que é chamativo ver a cantidade de adxetivos que é capaz de dedicarme nunha intervención. Non teño escrúpulos, tergiverso, minto, son un ignorante. En que mentín exactamente, señor Castro? En que mentín? Dígame en que mentín na miña intervención. Unha soa mentira. Non lle gustou a intervención da súa compañeira nos museos e díxome que minto. Mire, nós non nos aproveitamos de ningún traballador. Son vostedes os que intentan amenazar e intimidar os traballadores simplemente por falar con nós. Simplemente por falar con nós. Eso intentaron, non? Non se poñan nerviosos, de verdade, non hai ningún problema. Vostedes son responsables dos seus actos. Vostedes saberán o que fan cos traballadores. Eu sei perfectamente que non estaría disposto a falar nin a intimidar a ningún traballador en ningún momento, como se fixo desde esta área no seu día. Dígame en que mentín sobre ese edificio. Esas fotografías que asinei eran mentira? Eran mentira, señor Castro. Non mentín. Díxono no seu día e volvo a repetir hoxe neste salón de pleno, señor Castro. As súas formas son moi mellorables. E con medo non se vai a ningún sitio, e menos intimidando e amenazando.
Pero vamos a deixar ese punto e, evidentemente, vostedes saberán o que fan e a quen llo fan. Miren, señor Rivera, evidentemente son previsibles, pero que hai que selo en política e na vida en xeral, porque a previsibilidade é algo bon. Para vostede o mellor non, porque gusto lle o mellor falar sempre de improvisacións e de facer xogos e demais, pero a previsibilidade é bona. O sea que o grave problema que atrasou 8 anos, a execución da residencia de Pobra de Brollón é que houve un informe que case tardou un ano na Xunta de Galicia. É dicir, 8 anos de retraso xustifícaos con un ano dun informe. Oiga, señor Rivera, hai que ser un pouco máis serios. Hai que ser un pouquiño máis serios. Pero entonces, que lle decimos aos veciños de Becerreá cos que asinaron un convenio no 2016 e que leva a residencia 4 anos terminada? Que lles decimos? De quen é culpa? A quen lle votamos a culpa desta ocasión, señor Rivera? A quen lle van a votar a culpa os veciños de Cervantes, que levan agardando desde 2019? A quen lle van a votar a culpa os de Folgoso do Caurel, asinado en agosto de 2018? E os de Guitiriz, asinado en maio de 2011, ca obra parada dende hai meses sen facer absolutamente nada? Tamén é culpa da Xunta? Tamén é culpa da Xunta que non cumplan cos veciños de Ourol, asinado dende xuño de 2019? Ou cos de Pantón desde decembro de 2011? De 2021, perdón. Tamén é culpa da Xunta isto, señor Rivera. Un pouco de autocrítica é moi boa. Un pouco de humildade é moitísimo mellor. E vostede non coñece ningunha das dous. Traballen un pouco máis e viranos moito mellor a esta provincia. Señor Rivera, turno de peche. Sí, para rematar, respondendo á súa pregunta, que llevamos a decir aos veciños? Pois, efectivamente, que a culpa é da Xunta de Galicia, que os deixa tirados, que quen ten que facer residencias non as fai, que quen ten que poñer un peso non as fai, e que ata o seu propio presidente deixou tirados os veciños desta provincia diante da presidenta desta institución, que lle dixo que non iba a haber un peso para as residencias da Deputación. É unha pena que outro día non asistiran ao Congreso de Xerontoloxía e de Xeriatría, porque un catedrático, non é sospeitoso, vinculado ao tema do cuidados de larga duración, bautizábaos como xerontocapitalistas, que se benefician dos maiores desta provincia. Decía que entregarlle ao PP a xestión dos maiores é como poñer o lobo a cuidar as ovellas. E perdóneme, con isto remato, que vostede fale de intimidar os traballadores cando vin a súa versión máis macarra na moción de censura, vostede na porta de entrada do pleno do Concello de Lugo xunto co señor Poi, filtrando quen podía e non podía entrar. Señora Meijide, que fale vostede de intimidación, deixa moito que desear. Procedemos á votación deste punto. Queda aprobado por unanimidade. Punto número 3. Continuamos co número 4, que é unha proposta de modificacións de artigos relativos á xornada de traballo. Señor secretario. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castós Alvariño, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e levar ao Pleno para a súa aprobación se procede. En principio non hai intervencións. Procedemos á votación. Queda aprobado tamén por unanimidade o punto número 4 e procedemos ao número 5, que é a proposta de adopción de acordo para a modificación da regulación das especiais condicións de prestación do servizo do persoal do parque móvil co fin de adoptar a xornada efectiva do dito persoal en réxime de horario continuado. En principio, dictamen. Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castós Alvariño, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Non hai intervencións. Procedemos á votación. Queda aprobado tamén por unanimidade o punto número 5 da orde do día e procedemos ao punto 6º, que é unha proposta de Goberno da Deputación de Lugo para a aprobación de Mencía, que é a Estrategia de Intelixencia Artificial desta Casa.
Paso a palabra ao señor Rivera. Dictamen, señor secretario, perdón. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castós Alvariño, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda dictaminar favorablemente a proposta presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Agora sí, señor Rivera. Grazas, señora presidenta. Pois vamos a cambiar de terzo e falar de algo diferente, incluso me atrevería a decir algo que pode supoñer un cambio de época nesta institución. E vou tratalo de explicárllelo en apenas 5 minutos de que se trata esta estrategia Mencía, que vai facer e por que esta institución está a piques de converterse, espero que co apoio unánime de todos os grupos políticos, na primeira de Galicia, das primeiras en España, en ter unha estrategia propia de inteligencia artificial, porque Mencía é a estrategia co que a esta institución incorpora aí ao seu traballo diario e paulatinamente prevé incorporalo tamén ao de todos os concellos da provincia. Pero non queríamos facer de calquera maneira, había dúas formas moi diferentes de introducir aí a nunha administración, algunhas son rápidas, son baratas, pero a maioría son perigosas. Voullelo explicar cun exemplo cotiá. Cando calquera de nós usamos un dispositivo móvil para buscar en internet, hai unha gran corporación que coñece o que buscamos, dende onde, a que hora, en que orde. E precisamente con eses datos é co que regalamos e co que pagamos na era digital. Pois ben, traslademos isto a unha administración, por exemplo, a esta Diputación, imaginemos que cada vez que un veciño interactúa con nós, fai unha consulta, tramita un expediente, pois esos datos acaban nun servidor en California ou en China. Pois ese é exactamente o modelo que Mencía rexeita de plano dende o primeiro día. Mencía construse, polo tanto, sobre dúas decisións de fondo importantes. A primeira, o que se coñece como soberanía tecnolóxica. Os modelos que utilizamos son de código aberto, eso significa que o persoal propio desta institución pode abrilo, pode revisalo por dentro, pode auditalo, non son unha caixa pechada e os servidores nos que se executan están aquí no perímetro de San Marcos, na Deputación de Lugo, non noutro continente. Os datos dos lucenses non saen do perímetro desta institución. Iso pode parecer un detalle técnico menor, pero no fondo é unha decisión política de primeira orde. En segundo lugar, a IA acompaña, non substitúe. A inteligencia artificial vai redactar un primeiro borrador, pode clasificar facturas, pode axudar a ordenar expedientes, vai a suxerir respostas a consultas habituais, pero quen decide segue a ser unha persoa, un traballador público desta casa. Aquí non manda un algoritmo, aquí manda a administración pública. E con estas dúas decisións, Mencíase, desprégase en dous frontes complementarios. Por dentro, transformando a casa, o funcionamento desta institución, e por fora, isto é o que máis nos importa, levando este mesmo modelo 67 concellos da provincia a toda a súa veciñanza. Aterricémolo nalgo concreto. Mencía vai permitir que un alcalde ou alcaldesa desta provincia, dun concello pequeno, reciba un borrador de informe incluso nun prazos máis curtos que habitual. No fondo non deixan de ser ferramentas concretas, cotiais e sin ningún misterio. Transcribe reunións, vixía o BOE, calcula plazos da lei de contratos e pon orde na caixa de correo onde todos sabemos que se perden as cousas importantes. En 3 clics e unha tarefa se resolven moitos dos problemas. E por iso somos pioneiros, porque somos a primeira Deputación de Galicia que está a piques de dar ese paso, porque o damos cun modelo público en galego, faise na nosa lingua, porque se os algoritmos do mundo non aprenden galego, desaparecerá dos algoritmos, isto non o imos a permitir, e de verdade que me gustaría tenderlles a man para obter un consenso de todos os grupos políticos neste pleno. Se lera unha estrategia, podemos dicir que está por riba de todos os partidos políticos e aberta a participación de todos eles. A inteligencia artificial vai a chegar a toda a administración pública de España nos próximos anos, iso é absolutamente seguro, e a pregunta non era se ia chegar aquí, a pregunta era se a provincia de Lugo a importaba ou estaba disposta a construir o seu modelo na nosa casa. E hoxe o Pleno responde con Mencía. Construímos e decidimos construir o noso futuro aquí. E iso penso humildemente que é unha nova para celebrar. Moitas gracias. Señor Castro.
Grazas, señora presidenta. Bueno, vou ser breve porque creo que explicou moi ben o proxecto o señor Rivera, pero eu quero destacar a importancia de enfrontarse ás novas tecnoloxías. Non é a primeira vez que pasa, pero sí que é verdad que a inteligencia artificial é un reto maior que outras tecnoloxías que se teñen producido, outros avances á humanidade, e o que está claro é que veu para quedarse. E aí a responsabilidade de toda a sociedade, pero en concreto das administracións públicas, é tratar de legislar e de utilizar esta tecnoloxía con sentido e ca protección de vida. Eu creo que é básico, e destacou no señor Rivera, que documentos públicos das persoas que interactúan con a administración, sexa esta Diputación ou sexan os concellos da nosa provincia, pois que teñan a protección de vida, non só na lei de protección de datos e que despois as colguemos e sean propiedade de algunha multinacional tecnolóxica, e dai a importancia de utilizar servidores propios e que esa información este sempre dentro das administracións, e despois tamén aproveitar os avances tecnolóxicos. E é certo que a IA, ben utilizada, como propón esta estrategia, pode facilitar moito tanto o traballo dos funcionarios desta Casa dos Concellos como a interacción dos veciños e veciñas desta provincia con esta institución. E despois tamén introduce algo para nós moi importante, que é a inclusión do galego nas IAs. Nesta estrategia fálase claramente da colaboración que xa leva anos facendo esta casa co proxecto NOS, para que a nosa lingua este incluída e teñan textos, voces e reconocimiento como en calquera outra lingua do mundo. E a estrategia di que calquera aplicación con IA que desenrole esta casa ten que actuar exactamente igual que a lingua galega que a lingua castelá. Por lo tanto, para nós iso é primordial, porque unha das cousas que está a traer as novas tecnoloxías é que as linguas minorizadas, como é a nosa propia, sufren se non hai un apoio institucional e unha estrategia institucional para defender esas linguas e posicionalas dentro das novas tecnoloxías e en concreto da IA, porque a realidade é que as grandes tecnolóxicas, se as institucións non apostan por darlles ferramentas para incluir as linguas como o galego, pois non o van facer, porque van tirar das que lles salga máis baratas e eles non van invertir neso. Por lo tanto, unha estrategia que blinda e protege o uso do galego nas novas tecnoloxías para nós é clave e, polo tanto, como decía o señor Rivera, eu creo que hoxe é un día importante para esta institución, porque esta estrategia pon os cimentos firmes para unha boa, segura e utilización en galego da inteligencia artificial nesta casa. Así que hoxe é un bo día. Señor Corujo. Muchas gracias, presidenta. Moi bons días a todos e todas. Bueno, pois, señor Rivera, anticipolle que sí, vamos a votar a favor desta estrategia. Evidente ahora mismo para todo o mundo a importancia que ten a IA a nivel global. Como mostra, pois, poderíamos comentar que onte mesmo o Papa presentou unha encíclica no que trata especificamente este tema, e non quero entrar ao fondo do que pode dicir o Papa, pero sí poñer de relevo que o tema da IA é unha cuestión absolutamente importante, absolutamente determinante do que é hoxe o presente e do que vai a ser o futuro a corto plazo. Entonces, que a administración, que esta casa se quede fora dese movimento, pois non é o correcto. Que se prepare esta estrategia, pois estamos a favor do que están propoñendo. Facendo unha lectura crítica do documento, poderíamos decir, ou parécenos, que o prazo de implantación de 4 anos se nos antoxa quizá excesivo, por unha cuestión de obsolescencia tecnolóxica. Direilles que na documentación que aportan ou na que relacionan hai un documento firmado, entre outros, por o diputado Pablo Rivera que se titula Gobernanza algorítmica local, que contempla esta posibilidade, pero, bueno, parecenos que quizá non fora suficiente. O ritmo de renovación de tecnoloxía e de implantación de novas tecnoloxías ahora mismo é absolutamente avasallador.
Fora xa do que é o documento, o que para nós é a principal preocupación sería o historial de implantación de solucións tecnolóxicas nesta casa. Poderíamos falar, por exemplo, do programa Innóvate, que ten máis sombras que luces, ou recentemente do programa Geopadrón. O programa Geopadrón, que é unha magnífica proposta para articular, para cruzar os datos de catastro co padrón de habitantes, que se firma un convenio con todos os concellos da provincia, que non se lle podía poñer ningún pero a esa proposta, pero que a día de hoxe sigue dando problemas. Nos preguntamos o pleno pasado por esta circunstancia e contestóusenos que sí, que confiáramos no personal desta casa, na competencia do personal desta casa, na solvencia da empresa. Nos non poñemos en duda en absoluto nin a competencia do personal desta casa nin a solvencia da empresa que o está levando, pero a realidade é que a día de hoxe seguimos atopando con que ese obxectivo de ter as referencias embebidas no padrón de habitantes non está funcionando. Entón, como creemos que a evaluación das políticas públicas debe darse en base a resultados, non en base a propostas, esperaremos a execución desto para felicitarnos, como decía o señor vicepresidente. Mentras tanto, sí, ten o apoio do noso grupo, pensamos que isto é importante, que é interesante, é necesario que se faga, pero manterémonos atentos, quedarémonos á espera para ver a execución desto. Porque, por lo que decía, si isto non funciona ben, si fracasa, ao final serán uns fogos artificiais carísimos. Non ten sentido invertir o que se está invertindo se non vamos a obter o que se está prometendo. E isto deixa fora actuacións de menos relumbrón, como poden ser, por poñer un exemplo, que están financiando outras diputacións, a Diputación da Coruña, unha cuestión tan sinxela como unha pasarela de pagos dos concellos para que os veciños podan pagar electrónicamente con tarxeta, que evidentemente é moito menos vistoso que isto, pero que é necesario no día a día dos concellos. Moitas gracias. Señor Rivera. Sí, grazas, señora presidenta. En primeiro lugar, agradecer que o Partido Popular se sume a esta proposta de goberno. Quero pensar que non é gracias á intervención divina de León XIV a súa encíclica que onte daba a coñecer sobre IA, que é produto de que se fixo un bo traballo, un traballo razonable. Antes de meterme un pouco, sí que me gustaría aclararlle algunha das cuestións que supoño que lle contarían e que vostede non viviría, e que, bueno, pois é interesante dicilo, porque demonizar a implantación das tecnoloxías nesta casa é moi injusto. É moi injusto, sobre todo, para todo o equipo técnico que durante tantos anos leva traballando, empezando polo Innóvate, máis que luces e sombras, as sombras puxoas a propia a ínclita Elena Candia, cando decidiu emitir un informe a unha empresa que tiña un CIF de carpintería para que fixera unha auditoría do Innóvate. Teño eu, podo demostralo, como suelo facer con todo o que digo. E ao mellor algún día hai que explicarlle por que mandou ese informe a OLAF, que é a Oficina Antifraude Europea. Fala de Xeopadrón, xa lle expliquei que temos, creo que lle dixera un ano, pero creo que incluso hai unha garantía maior, e nós nos limitamos a facer o que nos estableceu o INE. Non podemos facer máis do que nos di, coa empresa adxudicataria se falou co INE. Pero tampouco oín falar do Impulsatic, un proxecto super innovador que dotou de ferramentas tecnolóxicas a todos os concellos da provincia que así quixeron, e que creo recordar, porque teño informe exhaustivo, que non recibimos ni unha súa queixa. Así que, eso de cuestionar a implantación desto, e fala vostede da pasarela de pagos. O sea, a pasarela de pagos témola implementada no Servicio de Recaudación. E máis, lle digo que estamos a piques de adxudicar a nova aplicación por Servicio de Recaudación por máis de 2 millóns de euros. O sea que non sei que se cuestiona isto. Pero dito isto, estas aclaracións que me parecía de xusticia facelas, esta corporación vai aprobar por unanimidade a primeira estrategia provincial de inteligencia artificial de Galicia, con código aberto en galego e pensando sobre todo nos concellos máis pequenos. E faise co respaldo de todo o pleno, algo que convén sinalar porque non adoita ser habitual. Quero facer outra reflexión que trascende un pouco máis aló deste salón, que a Galicia rural non pode ser pasado, e unha parte do seu presente necesita de mellores ferramentas tecnolóxicas para ofrecer
algo que lles garanta a súa supervivencia. E isto, convencía, vai chegar, porque ven da man do público. Polo tanto, eu son dos que pensa que hoxe, por primeira vez en moito tempo, sae ganando esta provincia e só por iso merece a pena seguir traballando. Moitas gracias. Señor Castro. Sí, bueno, eu moi brevemente, eu creo que o señor Corujo fixo unha apreciación que pode parecer anecdótica, e que o Papa falara da IA, e a realidade, o Papa estaba preocupado por a IA por cuestións que esta estrategia aborda, porque a realidade parecenos que a IA é falar con un teléfono ou con un ordenador, pero detrás, por moito que se chame inteligencia artificial, hai inteligencia humana e intereses humanos programando e aos que lles chegan todos eses datos que volcamos. O Papa estaba preocupado por como contesta a IA a cuestións religiosas, por eso non estamos preocupados, pero sí que é certo que aquí o que se trata é de que haxa detrás da IA desta administración e da que as ferramentas que se dan aos concellos sea a propia administración e controlada por a administración, porque cando se abre, pois é unha ferramenta moi útil, pero moi perigosa. Por lo tanto, eu creo que esta estrategia acerta no de pechar esas cancelas, que a veces parecen moi difícil, pero ter servidores propios e que, ademais, detrás, quen reciba esos datos e trate esos datos que traballadores ou administrados volquen nas propias aplicaciones, pois sea sempre a administración, porque aí pois vai haber sempre a seguranza de que é unha administración pública e non os intereses que si se abre o mundo, pois non sabemos o que hai detrás e que poderá contestar. Así que, bueno, evidentemente evolucionará a inteligencia artificial e habrá ten que ser un documento vivo máis alá do plazo de duración, pero é verdad que hai que fijar uns plazos de duración e é verdad que todos os documentos de administración son vivos e según como evolucione, pois habrá que ir tomando as decisións que toman, pero a nos parecennos uns cimentos moi bons para empezar a traballar con a IA e, sobre todo, eso, tanto por a seguridade como por a protección da nosa lingua. Señor Corujo. Moitas gracias. Simplemente repetir, como confirmar, como dice o vicepresidente, necesaria esta actuación, temos que estar ali, veremos o resultado, que ao final vai a ser o que nos permite evaluar se está obrando, se está traballando ben ou non. E, bueno, en resposta ao señor Rivera, eu efectivamente non vivín de primeira man a implantación do programa Innovate, pero sí teño moitas referencias dúbidas de un programa que ten toda a mellor intención, un programa que se viu como necesario, un programa que todo o mundo recibiu, diría casi cos brazos abertos, pero que a opinión unánime é que o resultado non foi todo o bon que cabía esperar ou que se debía acadar. Nada máis, moitísimas gracias. Señor Rivera, turno de peche. Sí, bueno, cando veo Innovate probablemente vostede era funcionario do Concello, aínda estaba facendo pinitos, entón, ou estaba facendo os pinitos necesarios, lle darían as instruccións para que, bueno, denostara un pouco ese programa. Dito isto, pois, antes de rematar, reitero o meu agradecemento a todos os grupos políticos, pero decir que detrás de Mencía non hai só un deputado, un goberno, unha presidenta, tamén hai equipos de traballo, meses de traballo, o Servicio de Innovación e Participación Cidadá, co apoio do Servicio de Comunicación e TIC, persoas que nunca saen na foto, pois a todas elas o meu recoñecemento expreso, porque o que se vai aprobar hoxe non é unha proposta política, que tamén é froito do traballo serio dunha administración pública que está á altura cando se lle pide. E quero rematar como empecéi. Hoxe xa é gañando esta provincia e só pode seguir gañando se seguimos traballando todos co mesmo respeto polos que fan as cousas realidade. Moitas gracias. Ben, reitero o agradecemento ao equipo de traballo que estivo detrás de Mencía. É un proxecto ilusionante e, ademais, teño que dicir que vamos polo 6º punto con unanimidade en todos. Algo está cambiando. Imos a votar. Ben, queda aprobado o punto número 6 e pasamos
ao punto número 7, a ver se seguimos igual. Moción do Grupo Provincial Socialista para instar a aprobación dun pacto galego contra o transfugismo político e dun proxecto de lei en Galicia que o desenvolva. Señor secretario. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención de señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castós Alvariño, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Ben, pasolle a palabra a Pilar García Porto. Moi bons días, moitas gracias, señora presidenta. Moito me temo que neste punto o Partido Popular non vai a compartir opinión co Partido Socialista. Pero, bueno, hai momentos en que na política xa non chega con discutir de ideoloxía, non é suficiente con discutir de proxectos ou de modelos de xestión. Hai momentos no que o que está realmente en xogo é algo máis básico, é a decencia democrática. Porque hoxe é o que toca debatir unha vez máis aquí. O que aconteceu na cidade de Lugo non foi simplemente unha moción de censura, foi unha operación construída sobre o transfugismo, sobre a deslealdade política e sobre a utilización máis miserable posible dun momento de enorme dor humana para a cidade. Convén dicilo con claridade, o problema non é a moción de censura. As mocións de censura forman parte da democracia. O problema é utilizar unha tránsfuga para alterar a vontade que saiu das urnas. O problema real é converter a traizón política nun mecanismo para chegar ao poder. O problema maior é que, ademais, iso ten nomes e apelidos, porque detrás desa operación está non só Elena Candia, está o conxunto do Partido Popular, con Rueda á cabeza. Elena Candia leva anos practicando unha forma de facer política baseada na destrucción do adversario, na tensión permanente e na ambición persoal sin límites. Calquera medio xustifica o fin, chegar ao poder. Lugo coñece ben esa forma de actuar. Coñeceuna nos tempos escuros dos autoanónimos contra José Ramón Gómez Besteiro, que foi, sinceramente, unha das etapas máis vergoñentas da política galega recente, un tempo no que se alimentaron campañas miserables, filtracións interesadas e lama política contra as persoas, as que se buscaba destruir, non políticamente, que é lexítimo, senón persoalmente. E moitos dos que hoxe pretenden dar leccións de ética xa estaban ali. Calaban, miraban para outro lado, directamente tamén había quen colaboraba, porque xa lles dixen, non vai solo de Elena Candia, vai tamén da complicidade política de quen acompañou durante eses anos e continúa acompañando hoxe. Dunha estructura política que nunca tivo problemas en aproveitar o barro cando pensaba que lle daba rédito político. E agora volveron a facelo, porque hai que ter pouca altura moral para facer o que fixeron en Lugo. Falamos dunha cidade que sufriu en apenas un ano o falecemento de 3 membros do goberno. 3 golpes humanos durísimos, non só a nivel político, de amizade e familiar, senón tamén a nivel social. 3 perdas que foron dolorosas para a cidade. E mentras unha parte da cidade estaba intentando recompoñerse emocionalmente, mentras compañeiros e compañeiras miñas estaban atravesando o duelo, o Partido Popular facía cálculos. Calculaba votos, calculaba resultados de enquisas que non lle saían ben, calculaba tempos, faltan un ano para as próximas eleccións municipais. Calculaban, en definitiva, como aproveitar esa situación difícil. Iso é o que resulta realmente indecente. E que ninguén se confunda. A cidadanía entendeu-no perfectamente. Entendeu perfectamente o que sucedeu. Por iso, miles de persoas saíron á Praza Maior. Porque a xente sabe diferenciar perfectamente entre as ferramentas da democracia, incluída a moción de censura, e o oportunismo político. E tamén sabe distinguir entre quen chega ao poder porque gaña eleccións e quen chega porque aproveita a debilidade humana dun momento excepcional. E o máis escandaloso de todo é a súa hipocresía, a hipocresía do Partido Popular. Vostedes asinaron o pacto antitransfugismo, os estatutos do propio PP consideran moi grave utilizar tránsfugas para cambiar gobernos,
Esa redacción foi aprobada despois da sentencia constitucional do 2025, é dicir, que sabían perfectamente o que estaban facendo, e aínda así fixérono. E agora cambiarán os estatutos. Non para corrixir a súa conducta, claro que non, senón para borrar do mapa a infracción. Cando a norma lles molesta, cambian a norma. Iso define perfectamente o seu modelo, o modelo do Partido Popular galego na actualidade. Un modelo onde todo vale para recuperar o poder que perderon nas Furmas. Un poder no que paralizan proxectos, no que conxelan investimentos. E esta operación de Lugo, todo o mundo entendeu que non é un accidente, é un ensaio político. Señor Castro. Grazas, señora presidenta. Ben, dende o Bloque Nacionalista Galego levamos moito tempo denunciando as operacións de transfugismo e, de feito, nos estábamos nese pacto antitransfugismo diferente a como estaba o PP, porque nos cumplíamolo. Mire, xa no ano 2020, o deputado do BNG, Iago Tabarés, decía, nunha proposta que levou para unha lei antitransfugismo galega parecida a que se pide nesta moción, decía que lamentaba ter que tratar no Parlamento galego algo que vai sobre principios de ética política elemental. E decía, tendo en conta que o voto é o patrimonio democrático da cidadanía e traicionar ese voto cunha moción apoiada en tránsfugas é unha estafa democrática. Eu creo que eu utilicei as súas verbas porque non se me ocurre unha forma mellor de definilo. É unha estafa ao sistema. Vostedes poden decir que é unha estafa legal, pero claramente é unha estafa á democracia. E o que fai é que a xente confíe cada vez menos no sistema. Miren, eu no personal sufrín desde moi novo o que son as artimañas do Partido Popular e o dano que pode facer unha persoa tránsfuga, unha persoa que se vende, que vende os seus principios e que vende os votos que recibiu, porque non hai que, por moito que as actas sean nosas, presentámonos baixo en logos e baixo unha ideoloxía, sobre todo. E aqueles que deciden unilateralmente rachala e cambiala estafan o sistema. E non hai nada máis antidemocrático que unha operación basada, que unha operación de moción de censura basada no transfugismo. E o máis triste é que o Partido Popular lucense non só o utiliza, sino que presume. Presume, dalle a tránsfuga puestos que incluso irían ao límite da lei, porque, bueno, creo que un tránsfuga ou unha tránsfuga non debe presidir ningún pleno, e iso non é o que saliu dos votos, pero en todo caso o que non teñen é ningún escrúpulo. Xa sei que non preside, pero poñenna para que se vexa, para tela contenta, non se preocupe. Todos sabemos, non fai falta que faga, todos sabemos como actúan eles e como está actuando esta persoa, pero non se preocupen. Eu xa decía, vostede demostrou, xa se podía albiscar nalgúna intervención que ten feito nesta casa, pero demostrou que non tiñan límite. Vostede, a señora Candia e todo o seu grupo deulles igual aproveitar a miseria moral de persoas e a traxedia que golpeou a concelleiros da capital desta provincia. Deulles igual. Deulles igual porque o único que queren é chegar ao poder polo poder. O Partido Popular demostrou en moitas ocasións, pero unha vez máis en Lugo, que non cree na democracia. Cada vez que perde unhas eleccións, fala de que as institucións están corruptas, de que as institucións non funcionan e se pode cambiar o voto da cidadanía con maniobras oscuras, faino. Eso é ser claramente antidemocrático. Solo que na democracia si gañan. E cando non gañan, fan o que sean para estar no poder. E, bueno, todos sabíamos por qué. Salió agora unha enquisa dun medio que non se pode pensar que traballa para a parte progresista do espectro político, donde lles di que non iban
que non iban ter a alcaldía de Lugo. E como non a iban ter, pois fixeron a operación máis oscura e máis éticamente reprochable deste país. E mira que hai niveles neso, pero vostedes foron capaces de facer a cousa máis oscura simplemente por chegar á alcaldía. A unha alcaldía que levaba moitos anos sin ser capaces de gobernar nas urnas. E, claro, no 2006 vostedes decían que unha operación de moción de censura apoiada en transfugismo era un feito gravemente lesivo para os intereses da cidadanía e para o propio funcionamento da democracia. Firmou no Partido Popular no 2006. Despois puxen os estatutos. Pero vostedes non teñen escrúpulos, nin teñen ideoloxía, só queren ostentar o poder polo poder. Señora Meijide, ten a palabra. Moitas gracias, señor Castro. Señor Presidenta. Señor Castro, se quere falar de miseria política, despois, cando termino o pleno, coméntolle algunha cousiña dos seus compañeiros de partido no Concello de Lugo. Podo comentar algunha cousiña que houve que poñer en coñecemento. Pero, bueno, non se preocupe, que de miseria podemos falar. Pois estou de acordo coa señora Porto. Dende o Partido Popular, evidentemente, non vamos a compartir a opinión do Partido Socialista sobre esta moción, nin sobre as mocións de censura, entre outras cousas, porque non a comparte nin o propio Partido Socialista. Porque, evidentemente, claro, os que son os principales baluartes das mocións de censura, os que as estrenaron, pois, evidentemente, non creo que poidan falar en contra delas. Como tampouco podo entender que, dende o Partido Socialista de Lugo, neste sitio onde estamos falando, este falando de transfugismo, cando detrás de vostede ten sentado o pioneiro, o precursor do transfugismo nesta provincia. Claro, é que hai que ser coherentes na vida. É que detrás de vostede ten a un señor que se presentou contra os seus propios compañeiros de partido. Oiga, hai que ser un pouco máis coherentes. Ou que teñen de tenente de alcaldía nun concello desta provincia a un exconcelleiro tamén, evidentemente, e tamén tenente de alcalde dun goberno do Partido Popular. E non pasa nada, porque as normas son así, porque as reglas son así, e nós non temos ningún tipo de problema. Pero, claro, falar de mocións de censura é falar do Partido Socialista. A mí o primeiro que me chama a atención é que xa non defenda esta moción o exalcalde de Lugo, señor Fernández, deputado desta casa. Eu creo que porque tampouco cree el nesta propia moción, porque senón estaría el, evidentemente, defendéndoa. Pero que vostedes non creen no que presentan porque fan exactamente o contrario. Fan exactamente o contrario, fixeron exactamente o contrario e farán exactamente o contrario no momento que poidan. E nós respetarémolo, porque son as reglas do xogo e non hai ningún problema. Normalidade e tranquilidade. Non entendo eses exabruptos que teñen que proferir hoxe aquí. Foron os pioneiros do que hoxe que din que é ilexítimo, foron os pioneiros. O que está detrás de vostede, no seu día tamén o principio da democracia, o expresidente González, e moitísimos máis. E non pasa absolutamente nada. Eu estou convencido de que vostedes nin siquiera leron a súa moción, porque falan de que é un instrumento legal e lexítimo. Por suposto que o é. Claro, pero que vostedes, que pasa? Que as mocións de censura queren que na lei recolla un epígrafe no que poña as mocións de censura son un instrumento legal e lexítimo sempre e cando estén presentadas polo Partido Socialista. Senón, non. Senón son ilegais, ilexítimas, inmorais. Oiga, un pouco de seriedade, señora Porto. Desprezan ata resolucións judiciais do Constitucional. Pero miren, vostedes están aquí para falar de ética ou de moralidade, pero están en condicións deso. Que a que está caendo a nivel nacional. Vostedes creen que poden realmente falar de ética ou de moralidade? Falan de a voluntade, hai que respetar a voluntade expresa das urnas. Efectivamente, o partido máis votado é o Partido Popular. Con moitísima diferencia, 16 puntos máis sobre o seguinte. Houbo dun pacto de perdedores nesta casa, na Diputación, e no Concello de Lugo. E nós respetámolo, porque son as reglas do xogo. E non pasa nada. Non nos gusta, efectivamente, pero respetámolo. Porque son as reglas do xogo. E non nos poñemos estupendos, como se poñen vostedes, nin agresivos, como se poñen os seus amigos. Son boas cando se presentan por parte do Partido Socialista e son malas cando se presenta outro partido? Non, son as mesmas reglas do xogo. Pero vostedes, cando estaban no colegio, serían os típicos que estaban non, agora non me gusta o partido tal, xogo revolto. Non, isto non é así.
as reglas son iguales para todos, gústelle ou non lle guste. E esta é a única realidade. Pero que falar de moralidade e de ética vostedes hoxe? Pero se non hai estradas provinciais suficientes para correr, para escapar do que está pasando a nivel nacional, cun presidente de goberno cercado pola corrupción, cun presidente do goberno que ten a súa muller imputada, o seu irmán, os seus da maus dereita, ministros, a todo o seu círculo máis cercano, o seu mentor, o señor Zapatero, que recibía joyas valoradas en millóns de euros, e vostedes hoxe aquí van a falar de moralidade. Home, un pouco de seriedade, home. Un pouco de seriedade. Intentaron mobilizar os lucenses, os que lles votaron e non lles veu nin o primeiro. Autobuses de cargos socialistas de Coruña, de Pontevedra, de Vigo, de Ourense, porque de Lugo non lle respondeu nin os que lles votan, só os concelleiros da provincia. Non veu naide, minto, a Federación de Veciños, 800.000 euros de subvención da Federación de Veciños dende esta casa. Eles sí, eles lle responderon, eso é verdade. Eso sí, evidentemente, os seus hooligans ben pagados. Ben, pídeme a palabra Xosé María por alusións. Sí, presidente. Bueno, pido por alusións porque se me acaban de nombrar directamente como pioneiro dunha moción de censura. Creo que hai bastantes diferencias de fai 29 anos cando vou por un partido político onde sacamos 4 concelleiros no BNG, 2 no PSOE, 5 Partido Popular. Todo o mundo do BNG abandonou o alcalde porque aquilo era unha situación insoportable. O último que o abandonei fun eu. Cando non deixa entrar, queremos facer unha moción de censura a favor do PSOE, dimiten os 2 do PSOE, proíbe a entrada digna dos concelleiros do PSOE hasta o número 9. E o último recurso de toda unha corporación foi que presentara unha moción de censura. E digo toda a corporación, porque vostede non nos recordará, o Partido Popular tivo unha escisión de 3 e 2 desos 5, e ao final sai unha moción de censura con toda unha corporación frente a un ditador, porque non se podía calificar de outra maneira. Eu fui o último en abandonalo, sempre contrario a unha moción de censura, pero fui o último recurso, e fui apoiado por toda unha corporación. O seu caso é lamentable, é nada comparable. Hai casos, hai casos. Creo que está bastante explicado. Ben, pásolle a palabra a Pilar García Porto. Gracias, señora presidenta. Eu de decencia non lles vou falar a nivel nacional porque cando vostedes non saben nin quen é M. Rajoy, pois que lles vamos a explicar, non? O certo é que, escoitándoos falar, parecería que aquí o único debate é se a moción de censura era legal ou non. Vostede nin escoitou nin quixo entender nada da miña primeira intervención. Claro que é legal. Tamén é legal utilizar un tránsfuga. Por certo, nin o fixeron González, nin o fixo Sánchez, señora Meijide. Non todo vai no mesmo saco. O problema é que non é decente. Non todo legal é decente. Ese é o problema. E vostedes cruzaron unha liña ética que a cidadanía viu. E viuna perfectamente. E agora, ademais, evidenciase co resultado desas enquisas, señora Meijide. E vostedes veñen aquí co mesmo de sempre. O PSOE tamén fixo mocións de censura, sí. Claro que sí, pero non é igual. Non é o mesmo, señora Meijide. Nós non temos ningún problema en dicir algo evidente. As mocións de censura forman parte da democracia. Agora ben, non todas son iguais, que é o que pretende facer vostede, metelas todas nun saco, como se a moción de censura fora o crimen. No, o crimen é a indecencia política e personal de quen practicou este feito no Concello de Lugo. Non é o mesmo construir unha maioría alternativa transparente entre forzas políticas que utilizar a deslealdade dunha persoa elexida baixo unhas siglas para alterar a vontade das urnas. Non é o mesmo. Vostedes non distinguen, non queren distinguir entre ambas cousas e pretenden normalizar o transfugismo como un método político, que non o é. Ese é o grave. E, ademais, aquí hai unha enorme hipocresía, porque vostedes romperon o pacto antitransfugismo por Murcia. Vostedes mantiveron discursos solemnes sobre a estabilidade institucional mentras negociaban nos despachos exactamente o contrario e a escuras. E agora son vostedes os que incumpren os seus propios estatutos para colocar a Elena Candia na alcaldía, porque esta moción
non fala só dunha operación política, fala dun xeito de entender o poder e como se chega a él, señora Meijide, da política da ansiedade permanente polo poder, da política do resentimento, da política da ambición persoal sen límites. Ese modelo converteuse nun símbolo perfecto na figura de Elena Candia, e que na acompaña, claro. Esta película vímola antes. Vímolo xugar na utilización sistemática do barro político. Vímola na destrucción das carreiras políticas baseadas na destrucción persoal do adversario. E hoxe volvémola a ver en Lugo, porque quen é capaz de aproveitar políticamente os feitos que sucederon en Lugo, pois a verdade é que ten pouca legitimidade moral. Lugo non vai esquecer como chegaron vostedes á alcaldía. O poder conseguírono, como conseguiron, pero a legitimidade moral xa a perderon, señora Meijide. Señor Castro. Grazas, señora presidenta. Ben, señora Meijide, mire, hai que ser moi desvergonzado para citar nun debate como este os meus compañeiros de partido no Concello de Lugo, porque, mire, ética, moral e políticamente e como persoas demostraron que son moi superiores a calquera dos que asinou a moción de censura, a calquera, por dous motivos moi claros, e outros moitos máis, pero por dous moi claros. Unos, porque eles non compran vontades políticas a ninguén, nunca o fixeron, nin o van facer, e tamén por outro moi importante, non se venden. E podolle asegurar que ningún dos meus compañeiros, incluído Rubén Arroxo, chegaría á alcaldía desta cidade do modo que o fixo a señora Elena Candia. Esa é a súa vergonza e non a dos demais. Aproveitar a morte de concelleiros para facer unha moción tan oscura, esa é a sombra do grupo local de Lugo do Partido Popular e da señora Elena Candia, que lle dá igual chegar á alcaldía como fore. E mire, non nos fale de legalismos e explicando que son o partido máis votado, a quen queren engañar? Chegaron á alcaldía cos votos do Partido Socialista. A xente que votou o Partido Socialista quería que gobernara esta cidade o Partido Socialista e vostedes colleron esos votos e compráronos para vostedes. Eso é inmoral, antidemocrático e en contra da máis mínima ética. Xa sei que o mellor lles queda moi grande ter un debate sobre o que é ético con vostedes, pero que encima ter a vergonza de falar dos que son éticos, dos que cumplen con o que lle prometen os veciños e ten vostede a desfachatez de falar dos demais, de falar dos meus compañeiros, do señor Miguel, e que non teñen vergonza, xa o demostraron facendo algo así. Eu entendo que non podo falar e defender, non utilizou nenhunha palabra para defender activamente o que fixeron, porque non son capaces. É que non aguanta o debate ético desde unha posición, da igual, de esquerdas de dereita, pero de unha posición ética, de entender como funciona o mundo, non aguanta o debate o que fixeron vostedes. É inmoral completamente, aparte de ser antidemocrático. E despois eu xa estou farto de que falen do partido máis votado. Oye, isto é unha democracia representativa que funciona como funciona. Vostedes non son os que defenden a Constitución española. Pois funciona como funciona. Sí, asintan, que está moi ben decirlle ás novas xeneraciones que dá igual presentarse por UPP, que se che pagan bastantes intereses, te podes cambiar, porque iso dá igual. A ideoloxía dá igual, ser honrado cos nosos votantes dá igual, o importante é chegar ao poder para facer os nosos caciqueos. Esa é a ética do Partido Popular, así que non volva a falar dos meus compañeiros. Señora Meijide. Señor Castro, dígolle, en este caso digo yo con sinceridade, permítome esa confianza, teña cuidado con quen pon a man no lume, porque mellor se queima. Teña cuidado, non poña a man no lume, fágame caso, que neste caso é mellor que non a poña. Defendo se quere, pero non poña a man no lume, que mellor termina queimado. Dice o señor Castro que a xente que votou o PSOE quería que gobernase o PSOE. Entendo entonces, facendo un paralelismo, que a xente que votou o BNG quería que gobernase o PSOE. Claro, non quería que gobernase vostedes. Porque, claro, vostedes poden reinterpretar coa democracia representativa a vontade popular nas urnas. Iso está ben.
Eso está ben, eso está ben. E eu respeto, profundamente, non respetámolo. Verdad que eso non hai ningún problema, respetámolo. Non nos gusta, pero respetámolo. Pero entonces entendo que os que votan o BNG o que queren é que goberne o PSOE. Señor Castro, os seus argumentos é que non aguantan nin un soplido, de verdade. Nin un soplido son capaces de aguantar os seus argumentos, de verdade. Ten que darlle unha voltiña máis, ou cando defenda as cousas, unha voltiña máis. E o señor Arias, teño que estar de acordo con él, porque deu unha frase que é a clave de todo este asunto. Dixo claramente, tiven que apoiar esa moción porque todo o mundo abandonou o alcalde porque a situación era insoportable. Pois, señor Arias, o que para vostede era bon fai casi 3 décadas é exactamente o que estaba pasando no Concello de Lugo. A situación do goberno municipal de Lugo era insoportable. Así que estou de acordo. O que vostede di que legitimou o seu cambio de parecer en Castroverde, 3 décadas despois é o mesmo. Por tanto, os seus mesmos argumentos son os que hoxe fan boa e dan por boa esta moción de censura, señor Arias. Dase conta, querendo facerlle un favor ao seu amigo, o señor Fernández, puxo no disparadero, evidentemente. O mesmo que a vostede lle fixo cambiar de opinión no seu día, é o que justificou esta moción de censura. Unha situación insostenible. Así que, señor Castro, señor Arias, evidentemente, preparen un pouco máis as intervencións, porque que se desmontan cun soplido, cun verdadeiro soplido. Miren, non vamos a entrar, evidentemente, a falar de estatutos, nin de dignidade, nin de ética, nin de moralidade cun partido político que ten o que ten a nivel nacional e que, como lles digo, non hai estradas provinciais, e mire que hai kilómetros para correr, para escapar do que está facendo o señor Zapatero e o seu partido e que vostedes respaldan. Non sei se é decente ou non é decente, eu non dou carnés de decencia, pero tamén terá que decir se lle parece ben ou é decente un pacto con Vox en Cartagena. Falaba antes de Murcia, eu falolle de Cartagena. Parecelle ben pactar con Vox para unha moción de censura dentro do Partido Socialista? Fixeron vostedes fai 4 días. A nós parecenos ben, é legal, fagan o que queiran. Parecelles ben pactar en Noia cun exconcelleiro do Partido Popular? A nós non nos gusta, pero respetámolo, non hai ningún tipo de problema. Coherencia, dignidade e respetar a lei, porque sí, señora Porto, isto sí vai do que é legal e do que non é legal, e isto é totalmente legal. Señora García, remate. Bueno, vostede intenta normalizar, xa llo dixen na intervención anterior, pero o que sucedeu en Castroverde naquel momento non é comparable co que fixeron hoxe vostedes en Lugo. Por certo, que é a terceira vez na historia da cidade de Lugo que o Partido Popular se aproveita de concelleiros tránsfugas para poñer alcaldes ao fronte do Concello. Mire, Notario Vacas e Vicente Quiroga. Daquelas pagábanse hipotecas. Eu pregúntome hoxe cal será a hipoteca que hai que pagar, señor Ameijide. E este debate, no pleno de hoxe, si é necesario, porque, mire, Galicia necesita dicir alto e claro que o transfugismo non pode ser premiado. Ou é que vostedes están de acordo en premiar o transfugismo, señor Ameijide? A traición política non pode ser útil. Ou é que vostedes están de acordo en que sexa útil a traición política? Lugo non vai esquecer. Mire, nós, fronte ao que vostedes fixeron, sempre vamos a defender a dignidade das institucións, o respeto ás furnas e a política limpia, porque a democracia merece algo mellor que o que vostedes ofrecen. E Lugo non vai esquecer que houbo quen decidiu converter a ambición persoal no único proxecto posible. Procedemos á votación. Queda aprobada esta moción con 13 votos a favor e pasamos ao seguinte punto, é o número 8, moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego en apoio ás reivindicacións da Plataforma Galiza pola Paz. Señor secretario. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castós Alvariño, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda dictaminar favorablemente a proposta presentada e levála ao Pleno para a súa aprobación se procede. Señora Castro, ten a palabra. Grazas, presidenta.
Ben, para comezar a defensa desta moción, quería comezar trasladando no nome do Bloque Nacionalista Galego o noso recoñecemento ao traballo que fai a Plataforma Galiza pola Paz, polo seu traballo constante en defensa da paz, do diálogo entre povos e dunha política internacional baseada na cooperación, na diplomacia e no respecto ás leis internacionais e aos dereitos humanos. No momento que vivimos de incerteza internacional, no que asistimos con preocupación á multiplicación de conflitos armados, o sufrimento insoportable da poboación civil e a escalada bélica en todo o mundo, incluída Europa, é máis necesario que nunca erguer unha voz clara e firme a favor da paz. Dende o BNG defendemos que Galiza debe situarse sempre do lado da diplomacia e das solucións políticas e pacíficas aos conflitos, porque as primeiras vítimas das guerras son as que viven nos países atacados de forma inxusta, onde se desoe a comunidade internacional, pero aí non rematan, porque as guerras tamén as pagamos aquí. Tamén as pagamos as familias traballadoras galegas cando imos repostar, cando imos facer a compra. E por iso manifestámonos en contra da aposta por este incremento de forma desproporcionada do gasto militar. O Estado español, con Pedro Sánchez á cabeza, continúa avanzando nunha decisión de aumento do gasto militar no canto de utilizar eses recursos para investimento público e políticas sociais. Pero Rueda non queda atrás. Mentres milleiros de persoas na Galiza teñen dificultades para acceder a unha vivenda digna, mentres a sanidade pública sofre carencias, mentres o ensino público precisa máis recursos, mentres haxa persoas morrendo, agardando por unha valoración de dependencia, aquí prefiren investir en industria militar e deixase orzamentos sen executar e tamén aplauden cas orellas as actividades de enaltecemento do militarismo en centros de ensino galego. Armas e nenos, sí, sempre, pero unha estrela vermella nun traballo dun centro escolar que homenaxeaba a Begoña Caamaño é un sacrilexio. Onde queda a neutralidade ideolóxica que pedían e da que facían gala? Será que só se aplica en determinados casos? O despregamento da Garda Real por toda a provincia forma parte dunha ofensiva mediática para normalizar a cultura da guerra que rexeitamos fortemente. O igual que rexeitamos ese incremento do 2% de Pedro Sánchez en armamento que vai significar recortes en servizos públicos que precisamos toda a sociedade galega e lucense. Os desvíos de millóns de euros cara á industria armamentística non significan máis seguridade, porque xa vimos que a guerra de Irak no seu momento só agravan desigualdades sociais e económicas. E o aumento do gasto militar é unha decisión política, non é unha necesidade. Dende o BNG reivindicamos que as prioridades son outras, tanto no Estado español como no Goberno da Galiza. As prioridades para o BNG son as necesidades dos galegos e das galegas. Cando o PP na Xunta, un mes máis tarde que o Estado español propuxo un paquete de medidas para paliar os danos derivados da guerra, propuxo 157 millóns de euros. Un orzamento, unha cantidade que podería pasar por unha cantidade importante, pero insuficiente se o comparamos co que vai investir a Xunta do PP directamente en industria militar. As súas prioridades son destinar máis de 180 millóns de euros para a industria militar que pretende multiplicar para chegar aos 900 millóns de euros, pero só 157 como medidas anticrise. E mentres que se moviliza ese orzamento, quedan millóns en executar en partidas tan importantes como o medio rural. 82 millóns de euros en medio rural sen executar no ano da peor crise dos incendios ata este, señores do PP. Esas son as súas prioridades. Pero a nós non nos van a topar aí. A nós van nos atopar sempre o servizo dos galegos e as galegas, demandando que os nosos impostos vayan para o que se precisa, para os servizos públicos e non para guerras ilegais e inxustas. Somos un pobo que defende a paz real e amosamos o noso total rexeitamento a esta deriva de investimento militar que estamos vivindo. Grazas. Señor Balado. Sí, gracias. Bos días a todos e todas. Bueno, esta moción só cabe atribuirlle unha definición ou denominación. Isto é un falso eslogan populista ou pacifista, pero tal cual, polo que lle vou a explicar. Nós estamos de acordo no fondo da cuestión, que as guerras, pois en xeral, son innecesarias. Xa o manifestou vostede antes, estamos de acordo con que a perda de vidas humanas, sexa as mortes, as vítimas directas ou sexan os feridos que quedan como consecuencia das guerras, pois son innecesarios e evidentemente conmoven a calquera persoa ou político, porque non podía ser de outra maneira. E tamén producen efectos económicos. O exemplo máis claro, pois témolo nas nosas economías de todos os estados de Europa, sen ir máis lonxe, os efectos que están recibindo do conflito armado que ten lugar en Irak
en Irán. Perdón. Pero chama fondamente a atención que vostedes na súa exposición de motivos, logo de citar varios conflitos bélicos e varias guerras, seleccionan únicamente aquelas que lles interesan en función da ideoloxía. Isto sí que chama clamorosamente a atención, porque se unha formación política ven a defender a paz, non pode seleccionar conflitos armados, non pode seleccionar guerras, non pode seleccionar estados agresores e agredidos en función da súa ideoloxía. E dende o BNG vemos que isto ven sucedendo dende hai moitos anos, moito tempo. Hai guerras que se condenan, pero hai outras das que non se fala para nada, non se condenan en absoluto, e todo é por motivos ideolóxicos, como estamos dicindo. Omiten calquera referencia vostedes ás guerras cando o Estado agresor comparte ideoloxía co Bloque Nacionalista Galego. Eu non o digo con ánimo de insultar nin de faltar ao respeto, pero é algo que se ve, que podemos ver todos os galegos e galegas cando o BNG fala dende o Parlamento galego, dende as institucións, dende a Deputación, dende os concellos. Non falan para nada nesta moción, por exemplo, dunha guerra que é moito máis cercana a de Irán, que é a guerra de Ucraína, porque non falan para nada dela. Que pasa? Que as víctimas de Ucraína non son víctimas. Os nenos, mulleres, a poboación civil que morre a mans do Estado agresor ruso non merecen que se citen na moción que o BNG trae hoxe a este pleno, porque o omiten. Non lles interesa. A vostede lle dá exactamente igual, polo que vexo. Pero, miren, por iso nós lle decimos que esta moción que nos traen hoxe ao pleno encubre un falso pacifismo. Xa o sabemos, se o agresor é Rusia ou Irán, os regímenes aliados, non pasa nada, somos mansos. Se o agresor é outro Estado, afín, ideolóxicamente, non dicen nada, pero se non interesa, critícase, como veñen a facer. Para vostedes, polo que vemos, non é imperialismo a posición de Rusia en Ucraína, nin o daño que lle está facendo a Finlandia ou a Noruega. Por que non critican vostedes, por exemplo, ou criticaron estes anos de atrás os dereitos que se conculcaron, a represión que sufriron as mulleres e nenas iraníes dende que no ano 1979 se implantou o Estado Islámico en Irán, unha das dictaduras máis represoras do mundo, considerado como un dos estados máis represores por parte da Organización de Estados Unidos, da Organización de Nacións Unidas. Por que non critican as mulleres e as nenas que morreron a man do réximen dos ayatolás? Porque non o critican, porque se efectivamente ustedes defenden a paz, deberán defendela incondicionalmente, entendemos. E outro exemplo sucede coas dictaduras. Dicir, se a dictadura é comunista ou afín ideolóxicamente, vostedes non a condenan. Cantas veces alguén escoitou condenar dende as filas nacionalistas a dictadura de Corea do Norte? Cantas veces? Ou a de China, ou a de Nicaragua, ou a de Libia, ou a de Venezuela? Cantas? Pero dígame vostede cantas. Cantas veces condenaron vostedes? Cantas veces? Cantas veces? Cantas veces condenaron vostedes esas ditaduras? Que terá que ver unha visita co resto? Entende? Cantas veces criticaron vostedes ou condenaron a ditadura de Palestina? A de Camboya, por exemplo. Pois non a condenaron porque ustedes seleccionan as ditaduras e seleccionan as guerras en función da súa ideoloxía. Logo veñen aquí lanzar unha mensaxe de paz. Porque, por exemplo, o BNG non condena a compra de gas por parte de España a Rusia, a pesar de que a Unión Europea lle dixo en numerosas ocasións aos Estados membros que non compren gas a Rusia, que iso significa fortalecer o Estado ruso en detrimento das economías europeas e das democracias europeas, que é o máis importante. Polo tanto, eu creo que vostedes, como fan outros gobernos de Europa, o que teñen que facer é estar co dereito internacional, respetando o dereito internacional e cumprindo os compromisos cos socios da Unión Europea. Iso é o que teñen que facer vostedes, a política que teñen que facer é non vir aquí a vendernos un falso pacifismo inexistente. Nada máis por esta primeira intervención. Señor Arias, ten a palabra. Sí. Bos días de novo. Supoño que, bueno, os socialistas desde sempre, pois os socialistas lucenses imos dicir sempre non á guerra e imos traballar sempre pola defensa do dereito internacional e da paz. Nin estamos, nunca estaremos a favor do régimen dos ayatolás, pero non destas invasións de Donald Trump, que o mismo quere Groenlandia, quere México, quere Venezuela, quere Porto Rico, Cuba ou invadir o mundo, nin a do outro lado, nin a do señor Putin e menos a do señor Netanyahu, nin estas guerras selectivas
de cidades enteiras da Franja de Gaza onde se matan 70.000 personas, onde non queda nin donde vivir, nenos e todo. O Partido Popular foi así e o defendeu. Pedro Sánchez é un exemplo a nivel internacional. Un exemplo a nivel internacional desa da guerra. Eu sinto moito de dicirlle, pero supoño que os veciños de Friol, os de Outeiro de Rei, os de Burela, pensarán igual que os de Castroverde, que non lles gusta Donald Trump. Vostedes son representantes políticos, non presionan nin o seu partido para que adote unha postura contraria. O que é cinismo é o do señor Ameijide. Cinismo porque non ten nombre. Fai media hora chega aquí unha emenda de sustitución que di claramente apoiar o camiño cara a unha paz real, unha paz que se construía desde o respeto á soberanía dos povos, a defender o povo palestino. Pero se vostede, concelleiro, fruto dunha moción de censura fai 4 días, a primeira medida que toma é arrancar a bandeira de Palestina e ven vostede aquí cunha moción que di isto. Pero isto que é? Cinismo ou que é isto? Só lle faltaba traer hoxe un pin de Palestina colgado na chaqueta. O seu xa non ten nombre. Pois, mire, aínda que lles pese, o traballo de Pedro Sánchez e do Goberno de España é un referente a escala global. E gracias a él non só se uniu todos os partidos progresistas do mundo, senón partidos incluso da dereita. E gracias a eso houve un freazo a esta guerra, un impás en Europa, gracias a Pedro Sánchez. Lles coste ou non lles coste. Disfrutarán moito co tema Zapatero, poden disfrutar vostedes co que queiran. Non é para disfrutar destas cousas, nin nós mesmos o vemos. Pero miren, o que fan vostedes capando no mundo, e non me refiro a vostedes, non lles vou a botar a culpa, que pouco vamos a poder facer alcaldes, diputados provinciales aquí, desde esta provincia cara á guerra. Pero o cinismo non ten fronteiras. Non ten fronteiras para vostede. Nin hai unha moción do PP en ningún lado en contra da guerra, nin en ningún lado. Como se facendo unha masacre a ollos vistos, para, non sei, será para convertila en chalés, unha guerra selectiva que defende o Partido Popular e vós, unha guerra selectiva en Gaza, donde se ven os edificios derrumbados, donde non quedan hospitais en pé, donde se asesinan a nenos, donde quedan mutilados. E iso é o que defendeu o PP e vós, por culpa do régimen dos ayatolás. Nós non vamos a defender os ayatolás, para nada. O Partido Socialista está co dereito internacional, co mandato da ONU, con Nacións Unidas. O seu partido está, xa o demostrou, aínda están buscando as armas de destrucción masiva da guerra de Irak, non sei, o Aznar sacándose unha foto cos pés riba da mesa, que costou a morte de moita xente para non solucionar nada. Pois isto leva camiño do mesmo, a parte do coste que nos está traendo na economía, nos nosos concellos tamén, na agricultura, no campo, pois o Partido Popular non está defendendo nada disto. Señor Balado, falso eslogan populista. Eso é o que utiliza o Partido Popular. E costalle traballo defender esta moción. A mí non me extraña. Non me extraña, porque supoño que por Castro de Rei ten que dicir, como os dicen os veciños de Castro de Rei e os de Castroverde, que o Donald Trump está zumbado. E vir aquí a defender eso. Por qué? Porque é lícito desfacer un pobo persa, o máis antigo do mundo, porque o dominan os ayatolás. Dominan moitos. Mire, China. Estou tamén en contra, pero mire, fai poucos días criticaban a Pedro Sánchez un viaxe a China e os 4 días marchou Rueda de vacacións ou non sei a donde. Mire, o PP en México, o que fai a señora Ayuso, é vergonzoso o que están defendendo vostedes. Vostedes defenden a provocación de matóns polo mundo adiante. E así nos vai neste mundo. Eso é o que hai. Ese é o seu cinismo. Pero, sobre todo, o do señor Ameijide, que traiga un pin aquí e que presente esta emenda. Deben saber todos os cidadáns que di, e vou a repetir outra vez, unha emenda do PP, o do señor Ameijide, apoiar o camiño cara a unha paz real, unha paz que se construya desde o respeto á soberanía dos povos. Será o de Palestina tamén. E quita a bandeira o primeiro día que chega. Que vergonzoso. Señora Castro, ten a palabra. Xa está. Grazas, presidenta. Señor Balado, que é o que non entendeu dos puntos de acordo da moción? Non a guerra. Eu voulle que lle quede moi claro e condenamos todas as guerras, sen excepción. Condenamos
Calquera tipo de represión, condenamos calquera tipo de totalitarismo, señor Valado, que lle quede claro. Pero eu estaba aquí falando das consecuencias que ten a guerra para a sociedade galega. E vostedes tuvo 4 minutos, e que disculpa que me faga gracia, enumerando diferentes regímenes políticos cos que nós temos algún tipo de alianza secreta, señor Valado. Casi me dá risa cando fala da ditadura de China, cando acaba de estar o presidente Rueda buscando oportunidades de negocio ali. O presidente Rueda tamén está avergonzado da ditadura chinesa, señor Valado. Home, por favor. Cando escollo os exemplos, escollo os mellor. Mire, do que falamos, do que falo aquí, é de que o incremento de gasto militar é incompatible ca defensa dos servizos públicos, que é do que vostede non quere falar. Que vostedes xa recortan sen excusas, pero agora aproveitan a escalada bélica para subir a ese carro e seguir recortando de forma indirecta os servizos de todos os galegos e as galegas. En abril coñecíamos que a evolución do IPC na Galiza tivo a suba de inflación máis alta de todo o Estado español, un 3,8% en taxa interanual, 4 décimas máis que o Estado español. E iso quere dicir que nos empobrecemos máis que os demais e que temos máis dificultades para asumir os gastos básicos da vida como vivenda, alimentos, transporte e combustibles. E o que vemos é que, mentres que nos din que non hai recursos para aumentar o salario do profesorado, non hai recursos para a contratación de PTs e ALs, non hai recursos para protexer as familias, pero se hai orzamento para darlles incentivos aos médicos e médicas para que che recorten a baixa cando estás de baixa médica. Pero, por suposto, tamén hai orzamento para impulsar a industria militar. Non é falta de recursos, é falta de vontade política. Vostede prefire falar da suposta ditadura chinesa ca que vostedes negocian, pero non quere falar disto. O PP, a fronte da Xunta, mira para outro lado e prioriza a carreira militar fronte ás necesidades reais da cidadanía. E cando dende o BNG se propoñen medidas como un plan alternativo de 700 millóns de euros centrado en medidas sociais e económicas para ter un escudo social para protexernos a nós das subas de prezo derivadas da escala bélica, que fai o PP? Falar de China. Votan en contra no Parlamento. Non votan en contra do BNG, votan en contra dos galegos e das galegas. E, por suposto, tamén vai en contra dos dereitos dos galegos e as galegas o gasto enxente que supoñen os exhibicionismos militares como que vivimos en toda a provincia, como que se vai vivir o día 30 en Vigo. Canto custa que a Garda Real estivera en Lugo toda unha semana desplegada por toda a provincia? Canto custa un desfile militar como que se prepara o día 30 en Vigo? O que nos deberíamos preguntar será que se o servizo que imos deixar de cal é o servizo que imos deixar de recibir por pagar este exhibicionismo. Voulle dar un dato. Un avión Eurofighter son 150 millóns de euros, 7 menos que os que invertiu Rueda no plan de medidas en crise e daría para facer 30 escolas primarias. Nós témolo claro, fronte á escalada militar, máis investimento social. Mentres tanto, vostedes prefiren mirar para outro lado e falar de China. Señora Castro. Grazas. Señor Valado. Sí, gracias, presidenta. Ben, señor Arias, cinismo é criticar os orzamentos que se destinan ás guerras e formar parte do partido que, gobernando España, é o goberno que máis destinou a defensa nos últimos 47 anos, desde que hai democracia. Iso é, voulle falar doutros sinónimos. Descaro, insolencia, desfachatez, non son insultos, son términos recoñecidos polo dicionario da Real Academia Española, sinónimos de cinismo. Eso sí que é cinismo. Vostedes e os nacionalistas tiñan que vir hoxe pedir perdón a este pleno, pedir perdón por engañar. Uns por formar parte do partido que goberna en España, que é o que máis destinou a defensa nos últimos 50 anos, casi, desde que hai democracia. O ano pasado superaron ustedes o 2% do Produto Interior Bruto en España no gasto en defensa. Nunca antes se alcanzara esa cifra. Como que non? Eso non importa. Usted non lee as cifras, non lee as noticias. Pois supoño que algo terá que dicir. Non lle parece extraño que o goberno de Pedro Sánchez sexa o que máis gastou nunca desde que hai democracia en gasto de defensa. E os do Bloque Nacionalista Galego tamén tiñen que vir a facer autocrítica por ter apoiado un goberno, a investidura en novembro do ano 23, que é o que máis destina a gasto de defensa. Iso sí que é cinismo, iso sí que é desfachatez, iso sí que é desvergoña, señor Arias. Eses son os términos correctos. Non nos veña a dar consellos nin explicacións como a da moción de censura súa que foi por razóns humanitarias. Non, mellor dito, espere, por salvar a Castro Verde das hordas bárbaras, non me diga máis. Esa é a terminoloxía e a explicación. Polo tanto, destinando o Goberno de España o ano pasado máis do 50% que o ano anterior
a defensa, chegando aos 34.265 millóns de euros, e veñen aquí a defender a paz para que creamos o mensaxe do Bloque Nacionalista Galego, que ora ven en son de paz. Mentras Sánchez aumenta o gasto en defensa, o BNG anda colgado polas institucións deixando mocións, a ver se creeran que é un partido pacificador, a ver se creeran que é un partido en son de paz. Sabe o que conseguiron vostedes, los unos e los outros, e os outros que non están aquí que os apoyaron na investidura? Que España entrara no top 15, sí, no grupo dos 15 estados do mundo que máis destinan a defensa. Ese é o logro e o mérito que se poden atribuir nacionalistas e socialistas e outros muchos máis, separatistas catalanes. Ese é o mérito que se poden atribuir, pero desgraciadamente, os tontos non comulgamos con estas historias, entende? Non nos creemos ese falso eslogan de que somos partidos pacificadores, cando fai nada de tempo apoiamos e investimos un goberno que é o que máis destina a armamento. Nada máis pola miña parte, espero que quedaran a gusto. Moitas gracias. Señor Arias, ten a palabra. A verdade é que é vostede un artista desviando a atención, porque eu non lle falei nada de armamento, mire, do 3% que vostedes querían o 5%, pero é que eu non me metín neso. Vostedes non teñen unha postura clara a favor da paz. Vostedes queren un armamento para utilizalo para as guerras. Nos utilizámoslo para defendelo, para estar ca ONU, para estar en misións humanitarias, o gasto en defensa destinado a eso, pero non para bombardear países ilegalmente que é o que apoian vostedes. Mire, vou non repetir, aunque xa se ausentou do pleno, supoño que irá no Concello de Lugo, que agora ten moito traballo. O señor Ameijide, vou non recalcar outra vez, ven cunha emenda presentada hai media hora, mire o interés que lle poñen vostedes á defensa dos povos e á defensa do povo de Palestina. Hai que luitar contra os ayatolás, hai que luitar contra eles, pero non así, invadindo os povos, destruindo o mundo. Di, outra vez, apoiar o camiño cara a unha paz real, unha paz que se construía desde o respeto á soberanía dos povos. Donde vai Ameijide? Marchou, ausentouse do primeiro ao final porque agora ten que ir ao Concello de Lugo e non sabe se colgar a bandeira de Palestina outra vez. Vai estar para a votación ou non. Tómanos por idiotas aos veciños de Lugo, sobre todo os veciños de Lugo, os do Concello de Lugo. Señor alcalde de Friol, a vostede diño nos bares de Friol. Vostede non pode defender isto tampouco. Vostede apoia a Trump, a Netanyahu, apoia as guerras. Oíseme sin altavoz, pero é que suelo levantar a voz cando sei que a debo levantar. Voullo repetir, señora Meijide, vai ao Concello de Lugo con esta emenda, explíquello á señora Candia, colga a bandeira de Palestina e póñanse un pin en defensa da paz e dos povos invadidos co seu apoio. E repito, vostedes como alcaldes pouca culpa teñen, pero tampouco fan nada por evitalo, nin para dicirlo aos seus gobernantes. É vergonzoso esta emenda. Chegada hai media hora, señora Meijide, isto é unha vergoña. Rozan o ridículo. E, señor Balado, non me veña desviando co gasto en defensa. Mire, se non chegou 2, hai que poñer o 3. Pero comprar armas non son para as guerras, son tamén para a paz, para defender Europa, para apoiar en razóns humanitarias, porque cando un país invade, Europa está invadida, hai que defenderse. Pero non para invadir povos, home. Non para invadir povos. Non me veña con contos desviando a atención. Leve a moción ao señor Ameijide. Volve a levar outra vez. Quere que lle lea outra vez? Vai estar para votar ou vai fuxir? Marche para o Concello de Lugo, e é mellor, sí. Nada máis. Señora Castro, turno de peche. Sí, grazas, presidenta. Falaba o señor Balado de que aumentaron o gasto militar máis do 2%. El PP se compromete a llegar al 5% del gasto en defensa si logra el Gobierno, señor Balado. Podría apagar ahora o micro. Mire, non vamos a aceptar a emenda que nos presentaron porque o único que elimina é que non salten polo ar cada vez que unha potencia decide ignoralos porque lle convén. Mire, isto non o vamos a aceptar. Por qué? Porque elimina o feito de que todas as guerras que estamos vendo son absolutamente ilegais. O presidente Netanyahu, un criminal con ordes internacionais de arresto pola Corte Penal Internacional, as intervencións de Donald Trump en Venezuela, Cuba e Irán son ilegais. As
As vidas humanas non se ignoran, a legalidade non se ignoran. Nós o que pedimos aquí con estes acordos é que se deixe de aumentar ese gasto en militarización, porque cada millón que vai para a militarización é un millón que deixa de ir para os servizos públicos e esa é a realidade que intentan ocultar. Galiza non precisa participar dunha carreira armamentística. Precisamos fortalecer a sanidade, a educación, os cuidados e o tecido productivo. Por iso, hoxe dicimos non á guerra, menos gasto militar, máis futuro para a nosa sociedade. Grazas. Ben, procedemos á votación. Queda aprobado este punto número 8 con 13 votos a favor. Pasamos ao punto número 9, que é unha moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego en defensa da lingua galega e en demanda do seu uso. Señor secretario. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castós Alvariño, representantes do Grupo Provincial Popular, acorde dictaminar favorablemente a proposta presentada e levála ao Pleno para a súa aprobación se procede. Señora Castro, ten a palabra. Grazas, presidenta. Ben, quero comezar esta intervención, como non, cunha cita de Begoña Caamaño que tamén poden ler na exposición de motivos. O bilingüismo harmónico é unha falacia, unha completa mentira. Non podemos falar en termos de armonía cando hai unha situación tan disimétrica entre o castelán e o galego. Van asinar non a defunción, sino a execución do galego. Fraga pretendía que o idioma morrera de morte morrida, pero sei que a estes, os de agora, son máis impacientes e o galego estalles a resultar un moribundo demasiado lento e molesto. Isto dicía o Begoña Caamaño do mal chamado decreto do plurilingüismo, pero é que agora estamos na mesma situación. O galego resultalles molesto, resultalles incómodo os señores do PP, algo que forma parte de nós como pobo galego e canto antes o poidan extirpar, mellor. A ansia pódelles tanto que eliminaron a Consellería de Promoción da Lingua do Concello de Lugo na mesma semana das letras galegas. E esa debía ser a verdadeira razón, o verdadeiro clamor que tiña a cidadanía en Lugo para unha moción de censura. Non se preocupen, Begoña Caamaño, patriota galega, estaría hoxe escribindo sobre esta moción de censura indigna, igual que estaría con nós o pasado 17 de maio, denunciando nas rúas de Compostela que seguimos en emerxencia lingüística. Por iso, prefiren apagala, opacala, deixala reducida a unha escritora sen falar da súa faceta de defensora das causas xustas. Por iso, para darlle voz, prefiren utilizar unha IA en vez dos moitos e múltiples testemunhos que hai dela na Radio Galega e na TVG. Begoña Caamaño hoxe estaría denunciando que por culpa dun PP á fronte da Xunta que criminaliza que impartamos materias na nosa lingua, onde hai sectores enteiros da administración e dos servizos públicos onde o galego continúa a ter unha presenza residual, a mocidade cada vez fala menos galego. E este feito non é unha casualidade, é consecuencia de decisións políticas que levan anos reducindo o prestixio e os espazos do uso do galego. E é culpa do PP, que impulsou directamente accións directas na súa contra, con votacións no Parlamento contra o galego na Xustiza, facendo campañas en español nos centros de ensino, excluindo o galego da administración en leis como a da intelixencia artificial. Dende que se publicaron os nefastos datos do IGE, o PP, á fronte da Xunta, con ese conselleiro de lingua que viña para cambiálo todo e que podía ter feito moito para intentar mellorar os datos, pero só se dedicou a unha cousa, a contestar ao movimento social de 1000 formas. Por exemplo, abriron a porta para deixar de usar o galego na TVG, boicotearon a oficialidade do galego na Unión Europea, rexeitaron a adhesión de Galiza e o galego á UNESCO, aprobaron uns orzamentos que destinan ao galego un 40% menos do que destinaba a Fraga. Quen diría hoxe que Fraga apostaba moito máis polo galego do que o fan vostedes a día de hoxe? Pero, bueno, tampouco deberíamos extrañarnos sabendo que o presidente Rueda segue a día de hoxe detrás da pancarta en contra do galego cos seus amigos de Hablemos Español. Impiden que haxa recursos como o programa Atenea en galego. Cada ano demórase máis a convocatoria de axudas á traducción en galego. Siguen sin derogar o decreto do mal chamado plurilingüismo que proíbe dar materias técnicas en galego, que, por certo, no ano 83 dábase física e química en galego, e algo que a día de hoxe non podemos grazas a vostedes. Eso é o que fixeron vostedes.
Quen ia pensar que Fraga, un ministro da ditadura franquista, ex-ministro da ditadura franquista, tiña máis miras que o PP de 2026. E aínda por riba, cada vez que se intenta acceder a unha web da Xunta de Galiza, está predeterminada en español. Poderíamos definir o PP como un ultra. O PP de hoxe é un ultra por defender as políticas lingüicidas da nosa lingua. Son uns ultras que seguen a aferrarse á falacia da imposición cando un de cada 3 rapaces di que non sabe falar galego, cando só o 7% dos rapaces falan sempre en galego, e isto é a metade que en 2018. Son uns ultras que reducen a problemática da nosa lingua a que somos unhas exaxeradas, pero quero lembrarles que o acordo pola lingua estaría listo en 15 meses en 2024. E só agora, despois de que queremos galego e toda a sociedade teñamos o protocolo lingua vital listo, é cando vostedes o queren presentar. Hai un consenso, aquí sí que hai un clamor, na rúa, na academia, no Consello da Cultura Galega, entre todas as institucións, entidades, organizacións educativas e lingüísticas deste país para reverter a caída libre do galego da que vostedes son responsables. Porque foi o PP quen rompeu o consenso lingüístico deste país. E por iso digo que vostedes son uns ultras. Pero están a tempo. Poden facerme cambiar de opinión, poden rectificar e demostrar que estou errada, que non son os ultras, que saben que todo o que acabo de mencionar é certo e que non o apoian, que apoian a nosa lingua, onde estamos todas. Teñen a oportunidade de poñerse do lado correcto da historia. Moitas grazas. Señor Salgueiro, ten a palabra. Bos días, moitas gracias. O idioma propio é un asunto de vital importancia para Galicia, de aí que tamén se xa de vital importancia para a Xunta. O que nunca será para a Xunta de Galicia é un motivo de enfrentamento político, como trata de facer sempre o BNG. É o que leva facendo o BNG dende fai moitísimo tempo, co galego. Exclusivamente iso, usalo para atacar continuamente a Xunta tratando de dar unha imaxe catastrofista que non ten nada que ver ca realidade. O galego non é propiedade do BNG, a ver se se enteran. É de todos os galegos. E os galegos xa lles dixeron cando tiveron oportunidade a través das urnas en sucesivas ocasións que a Xunta está a facer o correcto, tratando de chegar a consensos e traballando para promocionar a nosa lingua en lugar de dividir a sociedade, como fan vostedes. Podemos facer unha pouca de historia para explicarlo mellor. Un goberno do PP aprobou no 2004 o Plan de Normalización da Lingua Galega, impulsado naquel momento novas medidas para mellorar o uso do idioma. Por certo, un plan para que o BNG se mantivo fora do acordo ata o último momento, pero que debido ás presións sociais daquela apoiou ao final e saliu adiante por unanimidade. No ano 2007, o bipartito, naquel momento, decidiu romper con todos os acordos anteriores e impulsar un decreto que levou ao Consello Consultivo a propoñer unhas modificacións que nunca se adoptaron. Aprobouse igualmente o decreto rachando un consenso histórico na materia. No ano 2010, co obxectivo de reverter as políticas lingüísticas impulsadas polo bipartito que levaban a Galicia ao monolingüismo, o Partido Popular decidiu impulsar un decreto que establecera o plurilingüismo no ensino, con moi bons resultados, por certo. E dende o ano 2024, o goberno galego de Alfonso Rueda leva impulsando un pacto pola lingua, un gran acordo de país que busca actualizar os acordos nesta materia e adaptar o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega aos novos usos sociais do idioma. O mandato das urnas, despois das últimas eleccións autonómicas, nas que os galegos se expresaron libremente, foi moi claro. Galicia prefire o consenso frente ás leas e a cordialidade frente á imposición. Cada vez que Galicia fala, fai no alto e claro. Unha amplia maioría social avala o modelo de xestión do Partido Popular e, por suposto, avala tamén un modelo lingüístico cordial e aberto, que permite a plena convivencia do galego con outras linguas, sin discriminacións, pero tamén sin imposicións. Respetando ese mandato, dende o comezo desta legislatura, o Goberno centrou os seus esforzos en poñer en riba da mesa a necesidade de acabar un gran acordo de país, un pacto que permita renovar os acordos en materia de lingua. Que fixo o BNG? Houbo formacións, neste caso o BNG, que dende o comezo do proceso se dedicou a poñer a trancos a calquera avance. Todo non.
Este plan contempla moitas medidas, como a posta en marcha de cursos de lingua e cultura para máis de 1.500 persoas procedentes de fora, o impulso dos primeiros exámenes CELGA en liña para que calquera persoa, dende calquer lugar, poida recoñecer as competencias en lingua galega, ou o incremento dos cursos de linguaxe administrativa, ademais de impulsar medidas para diferentes sectores como a educación, a sanidade ou a xusticia. Ademais, entendeuse como necesario proceder a unha renovación do Plan Xeral para a normalización da lingua galega, adaptando as súas medidas aos novos usos sociais do idioma. Para esta tarefa foron convocadas 11 comisións sectoriais, compostas por máis de 100 profesionais de todos os ámbitos, e que xa remataron os seus traballos, en os que tamén puderon participar os grupos presentes no Parlamento de Galicia. De todos os grupos presentes no Parlamento, só un se mantivo á marxe, o que lle interesa a guerra do idioma, en este caso o BNG, unha vez máis. As comisións sectoriais convocadas pola Xunta xa remataron os traballos. Agora, a Comisión Central está traballando na confección dun documento definitivo que nas próximas datas será dado a coñecer. Con todo, compra respetar o traballo técnico que se está a desenvolver, o cal se estendeu no tempo a petición dos mesmos co obxectivo de que o contido fora da mellor calidade posible. Pero ao BNG pouco lle importa o galego. Non lle interesa chegar a acordos pola lingua, xa que se perden a arma do idioma, que lles queda? Nada máis, pouco máis lles queda. Moitas gracias. Señora Morandeira. Bos días, gracias, señora presidenta. Bos días a todos e a todos. Si escoitara esta intervención que acabo de escoitar así sin levantar a mirada, pois tería a sensación, alguén alleo a todo isto, que bueno, a Xunta de Galicia, o Partido Popular, a fronte da Xunta de Galicia, non fai nada máis que promover o uso do galego, defender o uso do galego, e, bueno, que non sei, que porque naide pensa que non estamos promocionando, porque non estamos defendendo dende a Xunta de Galicia o uso do galego. Pero, claro, despois levanto a vista e pásame igual que cando falamos de igualdade, que se erigen nos máis defensores da igualdade, cando levantamos a vista, aí vemos 12 homes, ningunha muller. Pois con isto de galego acaba de pasar algo moi parecido, que iso que leu me dá a sensación de que todo está fenomenal, de que nada está mal con respecto á lingua galega. Eu, como son optimista por natureza, vou logo a poñer as miñas esperanzas en ese pacto que se está aí a facer dentro do ano 2024, como, bueno, eu vou a dar un voto de confianza, pero de momento o que temos son as cifras do Instituto Galego de Estadística, que se non recordo, que se non estamos aquí todos equivocados, non serán sospeitosos de estar manipuladas nin polo BNG, nin por naide de fora alleo á Xunta de Galicia. E o que din os estudios, as últimas cifras que hai do Instituto Galego de Estadística, que son do ano 2023, pois resultan demoledores, moi negativos. E confirman que as críticas que se están facendo á política lingüística do PP dende o mundo da cultura, do ensino ou das artes están plenamente xustificadas. Entón, bueno, pois, segundo este estudio, o 30% dos galegos recoñecen que utilizan únicamente o castelán, frente ao 24% que usan o galego. Estas porcentaxes estaban invertidas no ano 2018, co cual parece que non fomos a mellor, que fomos a peor. Entón, non sei moi ben de que nos estuvo a falar aí todo o tempo da súa intervención. Nos últimos 20 anos, dos cales vostedes levan gobernando 17, pois a porcentaxe de xente que só falaba en galego caeu do 43% ao 24%. Entonces, non sei, contra a porcentaxe de xente que fa solo en castelán, que subiu do 19,5 ata o 30%. Entón, bueno, claro, quen lea, quen escoite a súa intervención, sen ter acceso a estas cifras do Instituto Galego de Estadística, pensará que vimos aquí nos a defender o galego, quen fala de que non se fala o galego. Pero, bueno, cando falamos de educación, que acaba ahora mesmo de presumir deso, a Mesa de Normalización Lingüística na ESO di que a presencia e diversidade de materias en español é moi superior ao galego, cando non é exclusiva. Ao español se lle garante en calquera caso unha presenza mínima de 52 horas
no conxunto da ESO, é dicir, un 40,62%, fronte aos 29% para o galego, é dicir, o 22,65%, e 16% para outras linguas. Todo isto fai que no conxunto da ESO, senón as cifras non engañan, nin para isto nin para outras cousas, se desenvolvan 33 sesións semanais en galego e 55 en castelán. Entendo que isto non é promocionar o galego. Entendo que a Xunta de Galicia, como garante da idioma e da cultura de Galicia, o que tería que intentar é que, polo menos, estuveran igualadas. Xa non digo que vayamos a superalo, pero polo menos igualadas. A porcentaxe de fogares nos que todos os membros empregaban o galego superaba o 35% no ano 2003. E hoxe está no 17,29%. Entendo que vostedes consideran que iso é un éxito, porque vostedes o que queren é que non se fale galego, porque se o que queremos é que se fale galego, isto non é un éxito, isto non se pode vender como un éxito. Bueno, hai cifras de cidades de máis de 50.000 habitantes, hai cifras entre mozos en idades entre 5 e 15 anos, que máis dos 97% só consumen televisión en castelán ou máis en castelán que en galego, a porcentaxe de preferencia en galego no eido audiovisual cae por debaixo do 3% nesta franxa de idade. Bueno, na segunda intervención poderemos dar algunha cifra de audiovisual, consumo de literatura. É moi importante no ámbito da administración pública, porque un cidadano desta comunidade autónoma non pode defenderse en galego cando vai á xustiza, o cal me parece inverosímil. Señora Castro. Grazas, presidenta. O señor Demetrio Salgueiro ten hoxe un papelón, porque intentar defender as políticas de galego da Xunta, bueno, é difícil. Eu entendo que por eso se esconde detrás deses datos. Eu tamén quero revisar a cronoloxía que fixo vostede. 2004, con absoluta, co acordo de todos os membros da Cámara do Parlamento Galego, sí que se aprobou ese Plan Xeral de Normalización Lingüística, é certo, no que todos estábamos de acordo. A pregunta é por que non o desenvolveron 20 anos despois. Se tan bon era, porque aínda non o puxeron en marcha, señor Salgueiro. En 2010, vostede di que tamén se puxo en marcha o famoso decreto de plurilingüismo e dice que deu moi bo resultado. Por suposto que o deu. Ahora, o 35% dos nenos entre 5 e 14 anos non saben falar galego. Claro que deu moi bon resultado para deixar de falar galego, señor Demetrio. Non é que nos queiramos dar unha imaxe catastrofista, é que os datos son catastróficos e iso é froito dunha xestión. É únicamente a súa xestión. O seu único obxectivo é que se fale menos galego. E estes datos que temos aquí son os resultados das súas políticas negacionistas do galego. Mire, os datos do IGE eran tan malos que despois destes datos do IGE vostedes fixeron que o IGE pasara a depender exclusivamente de presidencia da Xunta para así poder controlar o Instituto Galego de Estatística, que non é sospeitoso de estar ao servizo do BNG. Nós o que non queremos, señor Demetrio Salgueiro, é que desapareza a lingua. Nós o que queremos é que os fillos e fillas entren na escola falando galego e saian dela falando galego, que é o que non pasa agora. Mire, decía tamén que o conselleiro dende que entrou estuvo intentando actualizar o Plan Xeral de Normalización Lingüística. Claro que sí, e dende o BNG fomos a esas reunións. Cal era a súa única liña vermella? Non derogar o mal chamado decreto do plurilingüismo, que é o que está matando o galego. Como se vai poder negociar? Como vamos ir ca man tendida cando xa comezamos con liñas vermellas? E como pode ser que tendo tantísimos profesionais, a tantísimos especialistas, aínda non teñan as conclusións? Miren, como a sociedade galega somos xente traballadora, propositiva e, sobre todo, responsable co legado que lles temos que deixar aos nosos fillos e fillas, nós puxémonos a traballar. E dende a plataforma Queremos Galego, onde está a Mesa pola Normalización Lingüística e moitísimas máis institucións, xa temos un protocolo de actuación ca lingua. E recolle moitas das medidas dese Plan Xeral de Normalización Lingüística do 2004 e, sobre todo, como actualizalas os días de hoxe. Eu creo que deberían lelas, de verdade, para tomar nota. Xa para rematar, nós o que queremos é iso, recuperar estes espazos perdidos na escola, recuperar os espazos perdidos nos medios de comunicación, na xustiza e na sanidade. E, sobre todo, queremos igualdade e liberdade para utilizar o galego en todos os aspectos da nosa vida.
Apoiamos o 100% o galego, apoiamos, queremos galego e, sobre todo, a nós non queremos estar discutindo sobre isto. Gustaríanos que estivéramos na mesma páxina, votar a favor destas medidas e votar a favor do galego. Grazas. Señor Salgueiro. Moitas gracias. Miren, a Xunta incrementa ano a ano o orzamento dedicado á lingua. Iso sí que é demostración de compromiso. 1 millón máis de euros cada ano dedicado a esta faceta, chegando este ano, 2026, aos 13 millóns de euros. As medidas da Xunta co galego dan resultado. Hoxe, o galego é a lingua máis falada de España, a segunda lingua máis falada de España, e Galicia é a comunidade autónoma que máis emprega a súa lingua propia, por diante de Cataluña ou País Vasco. E iso non o dio o Partido Popular, dio o Consello da Cultura Galega. Galicia destaca polo uso da lingua propia, ao situarse por riba de outros territorios. Galicia destaca pola baixa proporción de persoas que nunca empregan o galego. É o propio presidente da Real Academia Galega que recoñeceu na Feira do Libro de Bos Aires que non só era a lingua cooficial máis falada de España, senón de toda Europa. Isto demostra que vostedes chegan a conclusións erradas porque empregan datos errados. E non o fan por equivocación, fano por ideoloxía e por imposición da UPG, evidentemente. Voulle dar datos, queren datos? Mire, prácticamente o 100% da poboación galega entende o galego, sabe o ler, falar ou escribir. É a lengua cooficial cos niveis de competencia máis elevados de España. É o idioma cooficial máis falado da Unión Europea. A última enquisa de percepción social do Instituto Galego de Estadística, que lles gusta tanto falar, constata que o bilingüismo cordial funciona. A amplia maioría das familias interactúa tanto en galego como en castelán. O 94,5% das familias afirman que os seus fillos saben falar galego e o 67% empregano de xeito cotidiano. E falando do decreto do plurilingüismo, das eleccións autonómicas do ano 2009, xurdeu un mandato claro para o goberno galego, rematar cas leas no eido da lingua e garantir a convivencia entre ambas as dúas linguas. Por iso, o goberno galego impulsou un decreto que fixo posible que Galicia contara cunha educación plurilingüe. Esa medida fixo posible os bons datos que hoxe temos de coñecemento de outras linguas, como puxo de manifesto o estudio máis amplo a nivel internacional que cada ano realiza a Education First, o cal sitúa a Galicia como a primeira comunidade de España en inglés, eleva ao nivel alto do mundo. Así, Galicia ocupa o primeiro posto de España, 13 puntos por riba de Madrid, 18 puntos por riba de Cataluña e 19 por encima do País Vasco. Así mesmo, o BNG pretende aplicar en Galicia o modelo de inmersión lingüística que xa se aplica en Cataluña ou no País Vasco, onde os datos demostran que o grado de coñecemento é peor que no caso do galego. Pero vostedes non queren nada, vostedes queren unha sola lingua, o galego. Dalles igual, non queren que os nenos de Galicia que teñan máis oportunidades aprendendo unha terceira lingua como é o inglés e que teñan coñecementos de castelán. Queren que exclusivamente a educación se imparta en castelán. Eu creo que a Xunta vai por bon camiño e están dando resultados as medidas. Moitas gracias. Señora Morandeira. Bueno, eu co de o inglés, a verdade é que me acabo de quedar non, mire que teño contacto cos coles do meu municipio, que os dous son plurilingües, basándose en esa definición que dá a Xunta de Galicia na educación, pero de verdade que mañá voume acercar e vou a falar con eles a ver se os profesores e a comunidade educativa ten a mesma percepción deses datos que non sei moi ben de onde os sacou, porque esa encuesta de percepción, cando nunha enquisa aparece a palabra percepción, eu creo que xa moi científica non vai a ser, pero bueno, é igual, eu voulle a aclarar aquí ao señor Salgueiro que os que están tomando como unha loita nesto do galego son vostedes, porque vostedes o que creen é que nós non queremos que os nosos nenos sepan falar castelán, inglés, francés e galego. Non é verdade. Eu sempre, os que me coñecen saben que digo sempre que oxalá o gallá supera falar tamén inglés, que yo hubiera falado aos meus fillos dende pequeniños, galego, castelán, inglés, e se supera francés tamén, para que aprenderan ao mesmo tempo que van mendrando. Pero esa non é a cuestión. A cuestión é que non é que nós, as familias, os habitantes de Galicia, manteñamos o idioma galego, e que o idioma galego tense que manter desde a institución que ten un mandato para
para facelo, que é a Xunta de Galicia, gobernada polo PP. Non pode claro que entendemos o galego, claro que falamos o galego, porque a maior parte da xente de Galicia estamos orgullosos do noso idioma e queremos que se fale, queremos que se siga a falar, pero os que teñen a responsabilidade de dotar de medios económicos e de medios materiais, vou baixar a voz para que non me mande o señor Santos, os que teñen a responsabilidade de dotar de medios materiais e de medios económicos, para eso son vostedes, os que están ao frente da Xunta de Galicia, e non o están a facer. Cada ano, os presupostos, bueno, é verdade que aí nun ano fixeron unha pequena xogo de trileros, aumentaron, pero que despois o que se chega, o que se executa, está entre o 50 e o 70% do que se destina. Esa é unha realidade que se pode comprobar. E outra realidade que se pode comprobar é que nas administracións, na xusticia, na educación, en todas as administracións non está en igualdade o galego. Podemos decir aquí o que queiramos, porque é verdade que un micrófono aguanta do que se fale e aquí, pois, dar datos é moi fácil, pero esa é unha realidade e iso é o que non podemos conseguir, pero claro, o que non podemos consentir, pero claro, a verdade é que esta situación da política lingüística que fai o PP na Xunta de Galicia é o resultado de poñer o raposo a cuidar do galiñeiro, poñer a Alfonso Rueda ao frente da Xunta de Galicia despois de que se manifestara e se siga manifestando públicamente contra o idioma. Como alguén vai a defender do que está en contra? Esa é a realidade do galego hoxe. Moitas grazas. Señora Castro, turno de peche. Thank you very much, Ms. President. Thank you, Mr. Salgueiro. I'm going to finish my intervention in English. Tamén sei falar inglés, señor Salgueiro, tamén sei falar inglés. Os que falamos galego tamén falamos outras linguas. Non crea vostede que estamos en contra das linguas. De feito, estamos a favor de que se falen todas, incluída a nosa. Mire, o futuro do galego non está garantido, pero tampouco está perdido. E depende das decisións políticas que se tomen e da vontade colectiva de facer do galego unha lingua viva en todos os espazos da sociedade. Ninguén sobra na defensa do galego. Dixeno outro día, digo hoxe ninguén, e dende as administracións temos que ser moi conscientes de que representamos a sociedade, non só os nosos partidos, hai que ser responsables. Debémonos o legado que nos deixaron a xente que vou detrás nós e debémonos o legado que lles temos que deixar as xeracións que veñan. Temos que manter o galego para as fillas das nosas fillas e por iso queremos unha lingua plena, viva, prestixiosa, normal, que se fale en todos os espazos. Non queremos unha lingua que este pensada só para certos espazos, para o folclore, para as tradicións. Non. Queremos unha lingua viva na xudicatura, nas ciencias, en todos os sitios. E estou convencida de que se nos esforzamos conseguirémolo. Grazas. Ben, procedemos á votación. Falta Fernández Méndez por votar. Ben, queda aprobado o punto con 13 votos a favor. Continuamos co punto número 10. É unha moción do Grupo Provincial Popular para solicitar á Deputación de Lugo estudar a implantación dun GES na zona da montaña con sede no Concello de Cervantes. Paso a palabra ao señor Ameijide. Secretario. Comisión informativa por maioría, coa abstención da señora presidenta da Comisión, dona María del Carmen López Moreno, dos señores deputados e deputadas, dona María Pilar García Porto, don Francisco Cajoto Caserío e don Pablo Rivera Capón, representantes do Grupo Provincial Socialista, e da señora diputada dona Ira Castro Fernández, representante do Grupo Provincial do BNG, e do diputado non adscrito don José Tomé Roca, acorde informar favorablemente a moción presentada e leválo ao pleno para a súa aprobación se procede. Señora Mejide. Moitas gracias, presidenta. Bueno, hoxe o que traemos a pleno unha moción que eu creo que deberíamos estar todos de acordo, sobre todo no fondo da cuestión ou do fondo que se plantexa aquí, porque o que se pide é dar cobertura a un problema que é o de emerxencias ou das emerxencias na zona da montaña da nosa provincia. Nos plantexamos unha posible ubicación, evidentemente tamén aberta ao que decida o equipo de goberno da Diputación, que para iso é o que ten as competencias na materia, pero é unha
posible ubicación que plantexamos tamén de acordo, evidentemente, cos nosos compañeiros e co que consultamos cos veciños do entorno ou da zona. É unha moción que non entende de cores políticas, sino das necesidades humanas, sociais, sobre todo as necesidades de seguridade existentes nesa comarca, e, por tanto, pedimos para o estudio, para o debate, pero sobre todo para a votación da mesma, coherencia, altura de miras e apartar, por un lado, as diferencias políticas ou as cores políticas, porque isto, en definitiva, é unha proposta para todos. Miren, Lugo contan con varias zonas de sombra en cuanto ás emergencias. Concretamente, hai 3 zonas que tiñan grupos de emergencias supramunicipais que agora non o teñen, Becerreá, Fonsagrada e Cervo. E este baleiro, especialmente na zona da montaña, está xerando problemas e unha situación de certo desamparo. Non vamos a polemizar hoxe aquí, nin nos vamos a poñer a facer historia, nin a buscar culpables, nin moito menos, pero si temos a obriga de reconstruir ou de falar de futuro e de solucións, e de buscar solucións. Por elo, plantexamos unha posible solución que é este grupo de emerxencia supramunicipal en Cervantes para dar cobertura a unha zona da montaña lucense. Non quero ser pesado, pero hai que recordar outra vez máis aquí que isto é unha competencia da Diputación, así o di a lei, así o indican tamén as sentencias judiciais, en concellos de menos de 20.000 habitantes temos esa competencia dende as diputacións e evidentemente temos que impulsala. Eu recordo aquí as palabras da presidenta da Diputación no último pleno, no derradeiro pleno, que decía que estaba cansa de escoitar a palabra competencias e que isto non iba de competencias, sino que a palabra que lle importaba era isocrona. E estando de acordo coa palabra isocrona tamén, que é importante, sobre todo o tempo de atención, as competencias sí son importantes e sí son claves. En este caso, sí vai de competencias porque é unha competencia da Diputación Provincial. É unha competencia desta Diputación propoñer ou estudar a posibilidade de un GES en Cervantes, unha competencia desta Diputación estudar esa proposición, é unha competencia do Concello de Cervantes acatala ou asumila ou aceptala esta proposta, se se fai desta Diputación, e é unha competencia da Xunta apoiala e financiala como está financiando o resto de grupos de emerxencia supramunicipal, sempre que se lle dé o impulso correspondente desde esta institución. Unha competencia, como digo, a lei de bases de réxime local indica claramente, a da Administración Local de Galicia tamén, a de Emerxencias de Galicia tamén, as sentencias judiciais tamén, evidentemente a unanimidade deste pleno así tamén o valorou ou acreditou no pasado pleno nesta casa ou nesta institución, cando dende o Partido Popular propoñíamos garantizar ou buscar unha solución para garantir as competencias de seguridade nos concellos de menos de 20.000 habitantes. E esta é unha proposta que dá continuidade a esta que debatemos fai apenas un mes neste salón de plenos, estudiar esta posibilidade. Hoxe reiterámola, creemos que é coherente, creemos que é sensata, creemos que probablemente incluso se poida aportar ou recibir aportacións para mellorala, por suposto, sin ningún tipo de problema, pero creemos que é importante que se fale deste punto. Así que, insisto, Presidenta, estando de acordo con que é moi importante as isocronas, isto sí vai de competencias e as competencias son nosas. Por tanto, impulsémolas e impulsemos a cobertura e a seguridade nesta zona. Señora García Porto. A verdade, señora Mejide, que cando vin a moción tuven que adicarlle uns intres a pensar por que vostede presentaba esta moción, porque ten algo profundamente contradictorio, porque veñen aquí a pedir a implantación dun novo GES en Cervantes baixo exactamente o mesmo modelo que o Partido Popular rexeitou e viu como inviable en Cervo, ou que o alcalde de Baleira non quixo, ou que o propio Partido Popular non quere recoñecer que hai moitos modelos, hai moitos concellos que están poñendo en evidencia que o modelo GES actual está fracasado. Tal e como plantexou, por certo, a presidenta da Diputación ante a Xunta de Galicia na búsqueda dun modelo que sexa válido para os concellos e para a prestación do servicio de emerxencias. Pero, claro, cando no pleno pasado propoñíamos, con apertura de miras, alguna posibilidade de mellorar os servizos na montaña e se falaba da creación dun parque de bombeiros que dera cobertura real na zona da montaña, xa que ningún concello se manifestara interesado en acoller os GES, vostedes votaron en contra. O sea, que o que lles preocupa realmente non é
que haxa un servicio na montaña. A vostedes o que lles preocupa neste momento é desviar a atención, decir que a Xunta de Galicia non ten nada que ver e poñer o foco de mira neste caso sobre a Diputación como único responsable. E ademais vostede acábase de cargar dun plumazo, así de rápido, só con soplar, ao señor Santiago Villanueva e a todos os técnicos de emerxencias, que non sei se o sabe, supoño que sí, porque é responsabilidade súa saber estas cousas, pero hai unhas comisións de traballo, tanto técnicas como políticas, nas que se deciden estas cousas. E ali fálase seriamente, non como fai vostede neste pleno, fálase seriamente dos intereses de defender o territorio. Vale, señora Meijide? Polo tanto, eu creo que os intereses que persigue son fraudulentos con carácter xeral para a población da montaña. Mire, non estamos falando, ademais, dun modelo que crear esta Deputación. Non o estamos facendo. O modelo GES foi creado pola Xunta de Galicia, polo Partido Popular, ao fronte da Xunta de Galicia, polo señor Rueda, cando era responsable directo de emerxencias na Xunta. Se hoxe hai problemas estruturais no sistema GES, os primeiros que teñen que asumir responsabilidades son vostedes, pero de funcionamento e de financiación. E de financiación. Eu alégrome de escoitarlle decir por primeira vez que é competencia da Xunta financiar. Adiante, acaba de dicilo, quedaría grabado. Adiante, o 100%. O 100%, que é o que teñen que facer, financialo. Sí, a competencia da Xunta é financiar, porque o que non pode facer a Xunta de Galicia é transferir de competencias a concellos e diputacións, que é o que fai, sin aportar a cantidade suficiente para financialas. E non o fan, señora Meijide. E por aí é por onde non quere entrar vostede. Vostede aquí veu con outro cometido, non veu a interesarse polos problemas que poidan ter os veciños e veciñas da montaña. O deseño que fixo a Xunta de Galicia no seu día hoxe está mal financiado, insuficientemente financiado por parte da Administración Autonómica, con precariedade operativa. Pregúntelle ao alcalde de Friol, bueno, ahora saliu, pregúntelle ao alcalde de Friol que ten que anular o servicio durante varias noites á semana. Iso é que non é operativo. Sen estabilidade suficiente para os traballadores. Pregúntelles pola estabilidade aos traballadores, pregúntelles se están conformes con isto. Sostido demasiadas veces con parches temporais, pero tamén debería preguntarlle a técnicos municipais e a alcaldes, pero a técnicos municipais, si un concello pequeno pode asumir, está en disposición de asumir eses empregados do GES que pasan a estabilizar nunha plantilla local. Non poden, señor Ameijide, é insostible. Polo tanto, o modelo non é válido porque coxea de moitas patas, non coxea sola dunha, podía sosterse no resto, coxea de moitas patas. Así que, señora Ameijide, estamos ante un problema preocupante, grave, para a zona da montaña. Levámoslo dicindo moito tempo, levamos traballando, cooperando ca Xunta en moitas desas reunións, intentando buscar solucións. Non é unha cuestión de vir aquí a poñerse un galón no pleno da Deputación. Non se trata diso, señora Meijide. Pero se o queren facer, móllense de verdade. Votaron en contra no pleno anterior da implantación dun parque de bombeiros. E agora veñen con un GES, ademais, ad hoc en Cervantes. Ad hoc en Cervantes, señora Meijide, porque non embaralla. Digo eu, por que non? Pregunto, simplemente. Houbo concellos que o rexeitaron, deses concellos tampouco se acordan. Home, señora Meijide, eu creo que vostede debería de ser un pouco máis riguroso e traer cousas que sexan serias, non só brindis ao sol para favorecer non sei que intereses, seguro que do Partido Popular. Señor Castro. Grazas, señora presidenta. Ben, señora Meijide, supoño que lles quedou mala conciencia no pleno anterior con os veciños da comarca da montaña, porque senón é un pouco curioso. Tamén é certo que, sin ser moi malintencionado, e vendo que votaron no pleno pasado e o que propoñen aquí, é que vostedes creen que os veciños da comarca da montaña son como de segunda división, porque un parque de bombeiros non, que calquera pode entender que cubriría con máis medios e máis profesionais a zona da montaña, pero eso vostedes non, pero un GES sí. E despois tamén, máis alá de que calquera pode estar de acordo da EIVA en materias de emerxencia que ten a comarca da montaña lucense, eu voto de menos un mínimo de propostas do debate
que se empezaba a dar no pleno anterior, que o sistema de GES pois non funciona. Non funciona, primeiro, polos traballadores e traballadoras. Están prácticamente todos os traballadores do GES, con razón, demandando melloras laborais, estabilidade e a realidade é que culpa dun sistema que os leva a eso. Despois vemos como os concellos son incapaces de manter un GES e aí xa non entran os colores políticos siquiera, porque os que empezan a protestar non suelen ser os do PP, pero que agora neste caso moitos eran dos seus colores políticos e din abertamente que é un modelo insostible para un concello. Por lo tanto, eu creo que máis alá do debate localista de si ten que estar en Cervantes ou en calquer outro concello da comarca, hai que abordar con seriedade o sistema de emerxencias galego e, polo tanto, o sistema de emerxencias lucense e hai que reformular o sistema dos GES. Os GES non poden ser traballadores con pouca formación, aínda que intenten eles formarse, e con categorías laborais moi baixas e que despois pretendamos que se vayan xugar a vida a emerxencias graves. Aí eu creo que xa se poñía arriba da mesa neste pleno que hai que reformulalo. E eu, claro, a min, a verdade que sí que me sorprendeu que vostedes consideren que a comarca da montaña non merece un parque de bombeiros, pero agora propoñan un GES e xa no sitio que o noso grupo non ten nada en contra de que poida ter Cervantes un grupo GES. Nós o que creemos é que cando se fala de emergencias, antes de facer unha proposta, o mellor hai que ter un traballo técnico de comunicaciones, de tempo de resposta e algo un pouco máis serio que simplemente xugar co populismo, de decirlle a algúns veciños ou intentar que aquí se vote en contra e decir o BNG e o PSOE non quere que haxa un GES en Cervantes. Eu creo que as emerxencias, eu non me sinto capacitado agora cos datos que teño e sin informes de expertos para elixir que punto da montaña lucense deberán estar un servicio de emerxencias. Eu non me sinto capacitado. Parece que o Partido Popular pois xa fixo os informes e saltouse incluso algunhas competencias da Xunta de Galicia. Por lo tanto, eu creo que está arriba da mesa un debate moi importante para o noso país e para a nosa provincia, que é o sistema de emerxencias. Pero non xa o dixemos claramente. Hai que reformulalo. Expandir e levar a máis sitios un sistema caduco, que está claro que non funciona, pero non o dice o BNG, porque o Partido Popular, os seus alcaldes e alcaldesas din que non son quen de mantelos. Por lo tanto, eu creo que non hai que facer populismo barato con a poboación da comarca da montaña lucense, senón abordar as emerxencias desta provincia con valentía, reformular o modelo e cubrir esas zonas de sombra. Pero volvo ya por onde empezaba. A min a verdad é que se vivira en algún dos concellos da comarca da montaña lucense diría, ostras, o Partido Popular non quere que teñamos bombeiros, pero como somos de segunda, que teñamos un GES. Non sei se iso é o que máis lle van a aplaudir na comarca da montaña lucense. Señora Mejide. Moitas gracias, presidenta. Pois, señor Castro, estou de acordo con vostede en dúas cousas. A primeira delas é en que non se ve capacitado hoxe para poder decirse o sitio idóneo é Cervantes. E teño que dar a razón. Non porque non este vostede, sino probablemente ningún de nós, evidentemente. Por iso a nosa moción, o que di, literalmente, é que o Pleno da Corporación Provincial de Lugo insta ao equipo de goberno a avaliar a idoneidade e, de ser o caso, promover xunto coas administracións públicas correspondentes as actuacións necesarias para facer posible a implantación dun grupo de emerxencia supramunicipal na zona da montaña con sede no Concello de Cervantes. É dicir, é a estudar a posibilidade e ver a idoneidade desa ubicación. Por tanto, absolutamente de acordo coa súa reflexión, absolutamente de acordo. E eu creo que, precisamente, o acordo reflicte perfectamente o que vostede acaba de decir, pero de xeito contundente. E estou de acordo noutra reflexión que fixo. Hai que tomarse en serio dunha vez as emerxencias nesta provincia. Absolutamente de acordo. Tan de acordo que levamos moitos plenos traendo esa reflexión dende o Partido Popular, porque, ademais, reiteraba na anterior intervención, unha competencia da Diputación Provincial nos concellos de menos de 20.000 habitantes. Por iso é importante que o tomemos en serio. Que pidamos colaboración,
que pidamos asistencia económica. A Xunta de Galicia está ben, eu evidentemente estou de acordo, pero a competencia da Diputación. Quen ten que impulsar, quen ten que, de algún xeito, tomar a iniciativa é a Diputación. E non se está facendo dende hai anos. Hai 3 GES que desapareceron e nunca se volveu a facer nada dende esta Diputación. Así que, evidentemente, este é un punto de inflexión no que hai que empezar a traballar. Pero fíjese que hasta neste punto somos capaces de estar de acordo. Ou, polo menos, o que vostede dixo vai na nosa moción. Absolutamente de acordo. Non sei se agora vai a dar outra volta de tuerca para justificar ou non votar a favor, pero, oye, de momento estamos de acordo. Señora Porto, Cervo non o quixo. Claro que non o quixo. Non o quixo porque Cervo estuvo durante anos intentando poñerse en contacto con esta Diputación sin que se lle fixese nin caso. Pedía, de xeito reiterado, reforzar con máis personal humano o grupo de emerxencia supramunicipal de Cervo. E dende esta Diputación non se lle escuitou, non se lle atendeu, non se falou coa alcaldesa de Cervo para subsanar este problema. E ao final, que pasou? Que tivo que renunciar a él. Porque pedía incrementar os efectivos como mínimo ata 16 efectivos. Isto suporía incrementar en 4. E non se lle atendeu desde esta institución. Isto é así de simple. Así que non se preocupe. E non se preocupe porque se vai con este proxecto, a Xunta de Galicia non se preocupe que o señor Villanueva vai no informar e vai no valorar, evidentemente, e vai lle garantir o financiamento, como está facendo cos demais. Non se preocupe. Aquí a decisión é clara. Hai unha orografía complexa, unha meteoroloxía complicada nesta zona, unha dispersión de población e hai unha necesidade que é dar un servicio deste tipo á montaña lucense. Sigan con excusas. Nós, esta é unha proposta que facemos consensuada co territorio. Se non a queren apoiar, ni se queren estudiar, finalizou o seu tempo. Moitas gracias. Señora García Porto. Mire, señora Meijide, non hai nada peor que facerse o listo e pensar que os demais son parvos. Non hai nada peor neste mundo. Facerse o listo, fíxese ben o que lle digo. Porque, mire, o que vostedes plantean nesta proposta de acordo está totalmente superado, señora Meijide, porque precisamente este equipo de goberno foi o que se reuniu coa Xunta de Galicia para decirlle que o modelo estaba superado. A Xunta de Galicia recoñece, igual que este equipo de goberno, nesas comisións onde lle digo que se traballa e se fala doutra forma, non con demagoxia, como fai aquí vostede, que hai un problema na montaña. E por iso propuxemos o que propuxemos. Pero cóllese antes a un mentireiro con coxo, home. Mire usted por onde. Cervo foi atendido, foi escoitado nesta Diputación. O problema de Cervo tamén chegou a esas comisións e non se lle viu resultado. A alcaldesa de Cervo non fixo o mismo co alcalde de Quiroga, que na última comisión que estuven, por certo, pediuse 6 efectivos máis para o GES de Quiroga e apróbanse. E apróbanse, señora Meijide. Polo tanto, eu creo que vostede fala, querendo que lle dixen antes, facer un brindis ao sol, quedar ben con non sei quen, para utilizalo políticamente, o que decía o compañeiro Efrén, pero sen máis, non hai máis contido. Tamén recordo, cando foi á comisión a creación do GES de Friol, non se levou a consultas a esta institución. Chegamos ali, había unha proposta da Xunta, supoño que compartida, co Concello de Friol, e aceptouse, sen máis. Pero na montaña é outro problema. E, ademais, pasou o tempo, e o modelo GES, insisto, está superado a estas alturas, señora Meijide. Por eso, esta presidenta se reuniu coa Xunta de Galicia para pensar nun modelo diferente, nun modelo de futuro, que dé estabilidade e que atenda ao conxunto do territorio, non únicamente a sitios puntuales nos que determinados alcaldes, no seu día, pensaron que tiñan unha cuadrilla a disposición e o que temos hoxe é un baleiro nas emerxencias. En toda Galicia, non só na provincia de Lugo, señora Meijide. A dispersión da poboación na montaña, as dificultades de mobilidade, todo iso é a realidade, pero hai moito máis que a todo iso. Hai un problema real coas emerxencias e hai que tratar de solucionalo sen facer brindis ao sol e moitas veces traballando sen facer floituras para salir en vídeos despois e intentar venderlle a 4 persoas para conseguir o voto. Mire, eu non teño ninguna dúbida de que vostedes non van aceptar a emenda de sustitución que lles propoñemos. Que é simple. Se tanto lles preocupa a prestación dun servicio que atenda as necesidades na montaña, por que votaron en contra no pleno anterior da creación dun parque de bombeiros, un servicio moito máis completo que o GES e que daría maior cobertura con mellores medios, tanto personais como en maquinaria e efectivos. Señora Meijide, por eso, o que nós tratamos é de sustituir
este acordo, que xa lles digo que está superado e que terá que salir desas reunións, cal é o mellor enclave e que o acepten os concellos para Señora poñer un García GES. Porto, Así que eu finalizou pídolle o seu que se turno. remato xa, que se veñan á realidade e que acepten esta emenda de sustitución para crear ese parque de bombeiros na montaña. Señor Castro. Grazas, señora presidenta. Ben, señora Meijide, eu espero que defenda con tanta vehemencia as competencias que son da Xunta de Galiza, porque aquí parece que cando algo é competencia da Diputación, vostede importanlle moito as competencias e cando non, pois, bueno, pois as competencias fluen, non? En todo caso, eu aquí, deste grupo de goberno ou dende o BNG, nadie excusou que fora competencia ou non da Diputación. Sí que é certo que cando se fai unha lei, esas competencias teñen que ir acompañadas de financiamento, porque é necesario. Pero, mire, nos votamos en falta desta moción, máis alá de algúns puntos comuns que vostede destacou e que non lle vou rebatir, é de abordar o problema do modelo actual, porque é un problema grave. Grave para nós en dous motivos moi importantes. Un, que non está a funcionar e fai que algúns concellos deixen de dar ese servicio e xenera zonas oscuras, que é moi grave, e tamén é moi grave a situación laboral que se xenera con este modelo de GES. Por lo tanto, hai que superar o modelo, como decía a señora Porto, e hai que tender a tratar as emerxencias de forma profesional e os profesionais e as profesionais que traballan nelas tamén tratalas como tal, nos dereitos laborales, na formación e no equipamento. E, polo tanto, volvo a dicir, a mí o que nos resultou máis curioso é que votaran en contra de que a comarca da montaña tuvera un parque de bombeiros e agora propoñan un GES, porque, sin ser un experto, como decía antes, sí que lle digo que unha comarca con a complexidade de extensión e orográfica como ten a comarca da montaña lucense, pois seguramente estuvera moito mellor cuberta e protexida entre emerxencias con un parque de bombeiros. En todo caso, decía que íbamos justificar o noso voto en contra, nós non dixemos o que íbamos votar e non nos imos opoñer a esta moción, porque, como vostede dixo, máis alá desas diferencias que para nós son importantes, hai un espírito común e nós non vamos ser quen digamos que a comarca da montaña non necesita mellorar no sistema de atención ás súas emerxencias. Señora Meijide, turno de peche. Moitas gracias, presidenta. Pois agradezo ese posicionamento do Bloque Nacionalista Galego. E, evidentemente, nós témolo claro, non estamos ni moito menos en contra da creación dun parque de bomberos, pero ni moito menos, pero témolo claro, por axilidade, por rapidez, por inmediatez e por necesidade, podes apostar pola figura do GES de inmediato. E outro, estúdienos, sin ningún tipo de problema. A función do GES na comarca non ven a solapar a ninguén, senón a ofrecer un servicio operativo dende hoxe e dende xa, un servicio operativo rápido e de intervención próximo e eficaz. Eso está claro. Pero iso non quita que non se plantexen outra solución. Non quita que vostedes tamén estudien a posibilidade que ofertan nesta emenda. Non nos necesitan, señora Porto, a nós para apoiar ou para impulsar esa emenda. Traballen, é a súa competencia, poden impulsalo, poden facelo, simplemente teñen que ter a decisión política de apostar polero. Demostren que apostan por esa opción. Nós, dentro do Partido Popular, temos claro que hai que reforzar as emerxencias na montaña e as emerxencias na Mariña. Por certo, que pena que o que lle pedía a alcaldesa de Cervo durante anos non o aceptaran e hoxe se o acepten en outras zonas da provincia. Ben, señora Meijide, non é só que teñamos a iniciativa, senón que non imos a parar hasta que consigamos que toda a provincia de Lugo quede cuberta. Procedemos á votación deste punto. Queda aprobada a moción do Partido Popular con 12 votos a favor e 13 abstencións.
Ben, pasamos ao punto número 11, unha moción do Grupo Provincial Popular para exixir á Deputación de Lugo a elaboración e desenvolvemento dun plan estratégico de turismo. Paso a palabra ao señor Meixide. Dictamen, sempre me olvido. A Comisión Informativa por maioría. Coa abstención da señora presidenta da Comisión, dona María del Carmen López Moreno, e dos señores e señoras diputados e diputadas, doña María del Pilar García Porto, don Francisco Cajoto Caserío e don Pablo Rivera Capón, representantes do Grupo Provincial Socialista, da señora diputada dona Iria Castro Fernández, representante do Grupo Provincial do BNG, e do deputado non adscrito don José Tomé Roca, acorde informar favorablemente a moción presentada e levála ao pleno para a súa aprobación se procede. Señora Meixide. Nada, hoxe queremos falar dun sector que nos preocupa moito na nosa provincia, que é o turismo, porque é un sector fundamental para nós, un sector que nesta Diputación vai, como diría Sabina na canción, desafiando o oleaje sin timón nin timonel, porque desta Diputación non se pon naide ao timón. Falamos dun piar fundamental para a economía lucense, nun territorio extenso con excepcionais recursos de todo tipo, dende o punto de vista histórico, natural, gastronómico. Temos o Camiño de Santiago, temos patrimonios da humanidade, temos a Ribeira Sacra, que está a piques tamén de ser declarado Patrimonio da Humanidade, e evidentemente temos un potencial enorme que non terminamos de explotar como se merece. Pero antes de abordar o que fan ou o que non fan dende esta institución, queremos tamén agradecer o que sí fan, e fan moi ben, a iniciativa privada, os hoteleiros, os concellos, estes alcaldes, todos os que están, de todas as cores políticas que se están deslomando por impulsar o turismo nos seus municipios e peleando e loitando contra as adversidades. A Xunta de Galicia, que tamén está apostando polo turismo en toda a comunidade autónoma, tamén fundamentalmente en Lugo. E, evidentemente, dende a Diputación faise, pero hai que facer moito máis. Levamos anos de letargo, de parálise, de falta de avances. Botamos en falta unha Diputación que lidere o turismo. Non pedimos unha estrategia ambiciosa, unha estrategia turística coordinada e profesional, non unha estrategia de pagar excursións, que iso está ben, que se queren financiar excursións parécenos ben, e ademais é interesante, o mellor, para que os propios lucenses conozcamos o noso patrimonio, pero esa estrategia ten que ser máis ambiciosa, e a ambición non é ambicionar un coche oficial para viaxar pola provincia, nin unha moqueta para pisar, non, a ambición é facer unha estrategia de verdade, implicando o sector, implicando os concellos, implicándose coa Xunta, para poder atraer turismo de calidade. E para iso é necesario un plan estratégico de turismo. E o que hai, que do ano 2017-2020, leva caducado en un caixón, no mesmo que puxeron o 2017, dende hai moitos anos. Leva 10 anos nun caixón, sin facer absolutamente nada con el. E este é un plan seu, Oiga, é que non cumple nin o seu propio plan. Isto, claro, é que é complicado. Isto é importante que a xente o sepa. A inmensa maioría dos puntos que aí se impoñen están sin executar ou están paralizados ou non quedan máis que nunha epígrafe testimonial nunha página web. Papel mollado, por así decirlo. Nunca chegou a ser unha realidade ese plan por falta de interese en impulso deste sector por parte desta corporación. Non por falta de recursos, porque recursos económicos sí ten esta Diputación Provincial. Siguen a vivir das herdanzas que lles deixaron os antigos gobernos do Partido Popular, pero que nin as herdanzas souberon manter, porque, claro, o maior éxito do que presumen é a rede de catamaranes e as rutas fluviais que puxo en marcha un goberno do Partido Popular. E vostedes non foron capaces nin de manter o mismo número de rutas, nin sequera de ter o mismo número de catamaranes, porque deixaron a fundir incluso algún deles. Esta é a única realidade. Nin eso foron capaces de manter. Non foron capaces de manter augas mestas na Ribeira Sacra. Non foron capaces de manter cousas tan simples como o miradoiro do parque, como o miradoiro, do Miño en Lugo. Ou Belesar, que estaba en funcionamento cando chegaron. E miren como está ahora, un verdadeiro desastre. Pero hai máis, hai moitos máis clubes náuticos, cafeterías, miradoiros, estradas, porque hai que acceder aos puntos de especial interese turística a través das estradas, e vostedes tampouco os manteñen.
E esta é a única realidade que temos. Por tanto, o que hai feito en materia turística débeselle todo, e digo todo, todo, en mayúsculas, a gobernos do Partido Popular. Nestes anos non foron capaces de impulsar nada, nin de manter o que herdaron. Isto é máis preocupante todavía. O que hai no Rato, o que hai no Miño, o que hai de accesos ás playas, todo está feito en outros momentos desta Diputación. Temos o privilexio de vivir nunha provincia extraordinaria, cun potencial que envexa calquera outra provincia de España. E vostedes teñen a obriga, como goberno, de explotalo, de utilizalo, de impulsalo e de coordinalo. E non o están facendo. E dende a máis absoluta lealdade, lles plantexamos a creación dun plan estratégico con altura de miras, con ambición e con ganas para coordinar o turismo na nosa provincia, para impulsalo e para poñerse dunha vez por todas a disposición dos que cada día loitan e pelean porque Lugo sexa un referente turístico internacional, a pesar de que hai institucións que levan 2 décadas sin creer en ele. Por tanto, pedimosles hoxe esta reflexión e este apoio para o sector. Moitas gracias. Señor García. Bo día a todas e todos. Dende o Grupo Provincial do BNG na Deputación de Lugo queremos situar en contexto a actuación en materia de turismo trasladada nesta moción. Non debemos esquecer que Galiza ten recoñecida, segundo o artigo 27.21 do Estatuto de Autonomía, a competencia exclusiva en materia de promoción e regulación do turismo dentro da comunidade e, polo tanto, a facultade de regular o sector turístico dentro do seu ámbito territorial é da Xunta de Galiza. O artigo 7 da Lei 7/2011 do 27 de outubro de Turismo de Galiza establece e define o Consello de Turismo de Galiza como un órgano asesor de apoio e de política para as cuestións relacionadas coa planificación, promoción, desenvolvemento e crecemento do turismo en Galiza. As competencias desta Diputación, polo tanto, son limitadas. Do mesmo xeito, os orzamentos teñen carácter finito e o feito da adopción de competencias impropias para suplir o abandono a que a Xunta de Galiza someta a nosa provincia de Lugo en materias tan básicas como as políticas sociais na atención ás persoas maiores supón que como xestores públicos debemos optimizar os orzamentos dos que dispoñemos. Por desgraza, dispoñer dun plan estratégico tampouco presupón, no caso da Xunta de Galiza, que as cousas se fagan cun pouco de sentido común, xa que, por exemplo, dos encargos sucesivos millonarios que a Consellería do Medio Rural realizou para contratar a estrategia de dinamización do sector lácteo ou cárnico ou o plan estratégico da horta e do viñedo de Galicia non se traduciu en mellores sustanciais para o sector. O mesmo está a suceder coas revisións sucesivas do Plan Forestal de Galiza 2021-2040. O eixe relativo á protección e sanidade forestal non está a evitar a extensión da afectación da praga da virotina no sector apícola galego. Ou, sin ir máis lonxe, o propio Pladiga, o Plan de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais de Galicia, a todas luces insuficiente e ineficiente, en gran medida por non incluir de modo crónico medidas reais e efectivas en materia de prevención de lume nos nosos montes. Por desgraza, dispoñer de orzamento tampouco conleva necesariamente unha aplicación de políticas de mellora. Como, por exemplo, podemos indicar a Estrategia de Turismo 2030, establecida pola Xunta de Galicia para promover, un turismo auténtico e sostible, pero que na práctica segue afondando no modelo xacobeo 2027 cunha saturación sobre o propio Camiño de Santiago e cunha estimación aproximada de case 1.000 millóns de euros. Poden explicar en que se traduce esta política cultural e de turismo para a provincia de Lugo? Máis aló de destinar cantidades indecentes en patrocinios a festivais no Eixe Atlántico como o propio Son do Camiño, evento que recibiu máis de 11 millóns de euros nos últimos anos en contratos menores, 11 millóns de euros por parte da Axencia de Turismo de Galicia e que só incluiu a un único artista galego dun cartel total de 37. Este é o apoio ao galego do Partido Popular e este é o apoio ao turismo na provincia de Lugo. Este é o modelo que persigue o Partido Popular. É este o exemplo que queren trasladar á Deputación de Lugo? Para vostedes, turismo é igual a xacobeo, que usan para despilfarrar cantidades enormes de diñeiro público en actos sin ningún tipo de criterio, en compra de vontades e, iso sí, nunhas chaquetas acolchadas co seu logo que utilizan para deixar claro quen é quen manda. Polo tanto, se presumen, xestionen. Moitas grazas. Señora García Porto. Ai, señora Meijide, en canto sacou as fotos, deime conta por onde viña o tema. Resulta que, claro, vostede, como sempre, enterouse de que vai haber unha inminente licitación de todos eses espazos da Deputación
dixo, esta é a miña, vou non levar ao pleno a ver se me apunto tanto. Pero, bueno, hai que correxir alguna cousa, porque enterar non se entera. As espazos do Salto de Belesar non lle son da Diputación, son de Fenosa, de Naturgy, para ser máis exactos. Polo tanto, non lle corresponden a esta institución. E mire, liderar a provincia a nivel turístico por parte da institución sería algo tan inviable como liderar a provincia a nivel económico ou a nivel empresarial. É algo que lle corresponde á Xunta de Galicia por competencias. E quen ten, por exemplo, en industrias competencias, pero tamén as ten en turismo. Polo tanto, señora Meijide, eu creo que si quere que realmente a Diputación de Lugo teña máis capacidade de liderar, porque toda sería imposible, ademais, non sería o correcto, porque iso é da comunidade autónoma, podería decirlle aos seus ali onde gobernan na Xunta de Galicia que nos teña en conta, por exemplo, a hora de valorar eses plans de turismo sostible donde a Xunta de Galicia fai as propostas ao Goberno do Estado, que nunca ten en conta nin a concellos nin a diputacións. Eso sí, despois teñen que vir os concellos a pedirnos a parte económica que lles falta porque a Xunta de Galicia non lle la pon. Mire, vostedes presentan aquí unha moción que reclama un plan estratégico de turismo cando esta Diputación, que xa tuvo un, que rematou, por certo, vostedes saben que ano vive. Porque estamos no 2026 e falou de que ese plan tiña polo menos 10 anos. Eu non sei, señora Meijide, hoxe temo un pouquiño despistada. Precisamente dese plan de turismo naceu o órgano participativo que se mantén, que é o Consello Provincial de Turismo, no que vostede participa e do que forman parte como grupo político, porque teñen representantes nel, un órgano aberto, participativo. Estamos esperando a que vostedes nos traigan a primeira aportación, a primeira idea, a primeira valoración, siquiera, sobre esas actividades que propoñemos para toda a área de turismo e para toda a provincia, para todos os concellos, a principios de ano e das que rendimos contas nese mesmo órgano a finais de ano. Estamos desesperando, señor Ameijide, para chegar ideas reais, propostas, liñas estratégicas que a vostedes lles parezcan útiles para esta provincia. Para eso estamos no Consello, para traballar, non para facer vídeos ao salir e criticar ao Goberno. Con lealdade, señora Meijide, sin medo, que tamén se pode facer política con lealdade sin medo. Pero, bueno, non é o seu estilo. Así que, volvendo ao que estábamos, a competencia principal en turismo, é dicir, os recursos e a capacidade financiera, tenos a Xunta de Galicia. Quéreme dicir que fixo por esta provincia en todos estes anos? Camisetas, gorras, mochilas, actuacións musicais ad hoc, eventos repartidos a dendo segundo as conveniencias políticas, priorizar o Xacobeo, que acabarán convertindo Galicia no parque temático do Xacobeo, esquecendo a Galicia interior e todos os seus recursos, e intentar apuntarse o tanto da Ribeira Sacra, Patrimonio da Humanidade, que impulsou dende o minuto cero esta institución. Mire, voulle contar unha anécdota. Unha vez unha Xunta de Galicia, cando collín a área de turismo, porque anunciaran o plan Ribeira Sacra, 5 medidas, creo que decían, ou 7 medidas. Bueno, pedín cita, concederonme cita, fun ali para interesarme, a ver en que podíamos colaborar. Dende a Deputación de Lugo, sabe que me dixo unha persona moi amable do Partido Popular que me atendeu. Díxome, ai, nenita, isto non existe. Dixen, non existe. Non, non existe. Son cosas que hai en diferentes consellerías e que las ponemos aí debajo dese título para que parezca que hacemos algo por la Ribeira Sacra. Respuesta do Partido Popular en turismo na Xunta de Galicia, señora Meijide. Grave, grave. Ese é o que vostedes pensan do turismo para esta provincia. Castigala, que é o que levan facendo todos os anos que levan gobernando. Castigala, señor Ameijide. Nós, mentras tanto, o que facemos é exactamente o contrario. Apostamos polo turismo sostible, non masificado, ligado á paisaxe, que coida o patrimonio tanto natural como o territorial, que aposta polas experiencias, que aposta pola gastronomía. Por iso funcionan as rutas fluviais, que sí, que as creou o Partido Popular, pero non houbo que anulalas, houbo que impulsalas, señora Meijide, sin complexos, que non hai que telos. Por iso funciona o turismo de experiencias, por iso funcionan os eventos gastronómicos, por iso funciona a aposta clarísima polo románico a nivel europeo, polas reservas da biosfera, polo patrimonio natural e cultural desta provincia. Porque aquí, a pesar do que vos quede ter e trasladar, sí que hai estrategia. Facer do turismo unha ferramenta de desenvolvemento para a provincia e non un parque temático ao servicio dunha marca política que é o que fan vostedes dende a Xunta de Galicia. Señora Meijide. A ver se entendo, porque non sei se entendí ben. O sea, que está o Partido Socialista da provincia de Lugo está en contra do Xacobeo.
e do Camiño de Santiago. Non lles parece ben a estrategia de promoción do Camiño de Santiago, que é probablemente o referente turístico por excelencia que ten a comunidade autónoma galega, que trae prácticamente 1 billón de visitantes cada ano a nosa comunidade, e a señora García Porto di que eso é un parque turístico, un parque de atraccións, non sei como lle quere chamar. A verdade é que hai que escoitar certas cousas, certos improperios da responsable de turismo da provincia de Lugo, que de verdade é que teñen estrategia. A súa estrategia foi esta. Plan estratégico da Diputación. Sabe que cumpliron desta estrategia? Nada. Nada. Pero era a súa. É que non cumplen nin a súa estrategia. Nin foron capaces de manter o que herdaron, nin son capaces de manter a súa estrategia. A verdade é que é complicado. É complicado a súa situación. Entendo que é difícil de defendela. Entendo que é complicado. Non entendo esa susceptibilidade, porque que lles molesta a todos. Os do bloque molestalle se levamos unhas chaquetas, os deixamos de levar, a vostede molestalle que faga un vídeo, eu non sei, a verdade, que aquí non se pode casi nin respirar sin que lles moleste algo, porque é unha susceptibilidade complicada aquí. E ojalá, xa é a segunda vez que dicen neste salón de pleno que van a licitar ao mirador do Miño. A segunda vez, oye, tampouco é tan complicado, é unha obra que debe ter 30 metros cuadrados. Tampouco creo que se necesite 4 anos de traballo para licitala. En vez de anunciala 4 veces aquí, é mellor que a liciten dunha vez. Que a saquen dunha vez. Claro, home, pero xa teñen lista, liciten xa. En vez de anuncialo. Porque é unha mágoa, porque isto non é de 2 meses. Isto é o fiel reflexo do abandono do PSOE e do BNG na Diputación de Lugo durante anos. Isto é o reflexo, porque isto é titularidade de todos os veciños da provincia de Lugo. Isto é un referente perfecto de como vostedes abandonaron a provincia durante casi 2 décadas. Isto é o fiel reflexo. Algo que estaba en funcionamento cando chegaron é que está así, despois de 2 décadas de PSOE e de BNG. É perfectamente o reflexo. Pero tamén o é Belesar. Evidentemente, Belesar non é da Diputación, pero tiña un convenio de uso a Diputación, que vostedes deixaron. E era un referente turístico e deportivo a nivel nacional. E agora está así, porque vostedes preferiron deixar morrer outra iniciativa máis. Podería sacar fotos de catamaranes hundidos, de accesos a playas destrozados, de estradas que van a puntos de interés turístico inaccesibles ou intransitables. Se quere, podo seguir, pero non teño ningún problema. Pero fronte a todo isto, o que teño que facer é traballar. Traballar. A Xunta de Galicia está lo facendo. Os concellos, vostede, a alcaldesa, está o facendo no seu concello, seguro. Estou seguro que o está facendo. Todos os que me acompañan, que son alcaldes, están o facendo. Pero vostede, como diputada provincial e como diputada responsable de turismo, non o está facendo. Hasta está criticando o Camiño de Santiago. E isto xa é o que quedaba por escoitar neste salón de plenos. Póñanse a traballar, de verdad, señora Porto, póñanse a traballar. Señor García. Ben, se falamos do modelo turístico, dentro do BNG creemos que é preciso definir as estrategias que consoliden a provincia de Lugo como un destino menos estacional, con maior rendibilidade empresarial, ao tempo que prioriza o equilibrio territorial e combate o despoboamento. Dentro do grupo parlamentar do BNG no Parlamento de Galiza, registramos recentemente unha proposición non de lei para modificar a normativa turística autonómica co obxectivo de poñer fin á libre circulación de apartamentos turísticos, sin licencias municipais, que está representada actualmente polo Rexistro de Empresas de Actividade Turística. Disto non lle interesa falar, só lle interesa falar do Concello de Lugo. Isto é un pleno provincial. Sí, tivo máis da mitade da intervención a atacar a compañera. Non preparou esta moción. As 3 medidas, continuo, que propostas por máis importantes consisten en exixir unha licencia urbanística previa para todos os aloxamentos turísticos, independentemente da súa localización, que tería unha validez de 5 anos prorrogable por outros 5. Tamén é preciso a baixa automática do rexistro de aloxamentos turísticos de todos os aloxamentos turísticos registrados que incumpran o vixente plan urbanístico municipal. O goberno galego do Partido Popular é responsable da proliferación incontrolada destes inmobles, pero que segue sen verificar que os aloxamentos turísticos registrados cumpren co permiso perceptivo. En segundo lugar, exiximos que a Xunta de Galiza que realice un estudo real dos concellos con alta concentración de aloxamentos turísticos para determinar o nivel de tensión entre estes inmobles e os destinados ao alugueiro habitual. Este estudo debería incluir, entre outras cousas, un mapa detallado
por zonas e unha análise do perfil dos propietarios e xestores. Como terceira proposta, exiximos á Xunta que inicie a declaración de zonas residenciais nun mercado tenso, utilizando datos do Instituto Galego de Vivenda e Solo, para darlle a volta á tortilla ao feito de que a Xunta lle dé a responsabilidade aos concellos. É necesario regular o alugueiro vacacional para garantir o acceso e o dereito á vivenda da cidadanía, da mocidade e das persoas vulnerables do noso país. A Xunta de Galiza debe abordar os problemas estruturais co que a veciñanza debe loitar a diario como consecuencia dun modelo turístico depredador e non sostible nin respetuoso co medio e coa propia veciñanza local. Como lles dixen na anterior intervención, se presumen, xestionen. Isto é turismo e isto é a provincia de Lugo. Prepare as mocións. Moitas grazas. Señora García Porto. É vostede moi mentireiro, señora Meijide, moito. Mire, eu non dixen en ningún momento que estaba en contra do Xacobeo. Digo, e volvo a decir e reitero alto e claro, que non comparto que o Xacobeo sexa a única estrategia turística da Xunta de Galicia, nin a súa aposta definitiva. Non creo que sexa o correcto, señora Meijide, porque non aposta polo conxunto do territorio. Por certo, impulsan co Xacobeo a compra de mochilas, fan concertos ad hoc, que lle dixen antes, gorras, intentan comprar vontades de asociacións e de colectivos con ese Xacobeo en lugar de utilizalo en favor do conxunto do territorio. Fíxese que nós, en moitas ocasións, trouxemos a este pleno mocións para impulsar de xeito igualitario todas as rutas do Camiño de Santiago. Recordo a do mar, recordo o Camiño de Inverno. Non o recordo a vostedes apostando por eso, señora Meijide. Ve a diferencia? Vostede defende o PP, nós defendemos o territorio, no seu conxunto, mesmo a través das políticas que non nos gustan e que aplica a Xunta de Galicia. Mire, a estrategia para o conxunto do territorio que aplicou a Xunta de Galicia foron os plans de estabilidade turística, digo para o conxunto do territorio, que viñeron do goberno de Sánchez, ese que non lles gusta. As únicas válidas para o conxunto do territorio, na que todo o territorio competía por igual. E fálame vostede de subvencións aos concellos. Señora Meijide, pregúntelle aos seus alcaldes cantas liñas pon a disposición dos concellos de menos de 5.000 habitantes a Xunta de Galicia. Unha, señora Meijide, unha. En cuestión de segundos desaparece. En cuestión de segundos. Nin siquiera de concurrencia competitiva, señora Meijide, para apostar seriamente polo territorio. Unha. Iso é todo o que fai polos concellos de menos de 5.000 habitantes a Xunta de Galicia. O sea que aquí leccións a nós vai nos dar a xusta, señora Meijide. Vostede ven aquí a intentar poñerse unha flor co do mirador. Vamos a comprobar, cando chegue o momento, a axilidade do Concello de Lugo para apostar por ese proxecto, señora Meijide. Vámoslo a comprobar, non se preocupe. Mire, o importante non é a foto, o importante non é o titular. O importante non é siquiera o acto político, señora Meijide, é o que queda no territorio. E mentras a Xunta vive instalada nese marketing turístico permanente, dende a marca Xacobeo de Galicia, nesa estrategia na que, como moito, convida ao territorio a que participe 20 minutos en Fitur nunha sesión que casi parece de fotos, que todo o que fan polo territorio ao longo do ano. Aquí seguimos traballando e apostando polo conxunto do territorio, coas accións que podemos económicamente manter, pero con igualdade para todos, con todos e cada un dos programas que se desenvolven dende a área de turismo. Por certo, con moitísimo esforzo, porque os recursos, vostede coñeceos tan ben como a min, e son escasos, señora Meijide. Señora Meijide, turno de peche. A palabra igualdade na boca de alguén do goberno provincial desta institución, a verdade que casi dá risa escuitala, pero bueno. Molestanlle os concertos, os festivais que financia a Xunta de Galicia en toda Galicia, na provincia de Lugo, concretamente, por exemplo, en Lugo, o Caudal, en Burela, en Ribeira Sacra, moléstalle o sinfín de actuacións e de actividades que financia a Xunta de Galicia ao longo da nosa provincia. Moléstalle o Camiño de Santiago, que di que é un parque de atracciones, moléstalle a Estrategia de Galicia Calidade, moléstalles todo. Pero miren, doulle a volta. Póñense a liderar o turismo da provincia. Póñense a pensar na promoción exterior, que non están facendo, da provincia de Galicia. Póñense a pensar en apostar por desestacionalizar o turismo. Póñanse a traballar en atraer turismo de congresos,
en atraer turismo deportivo, turismo gastronómico, na captación internacional de turistas, porque onde sí están vindo son as iniciativas que se están fomentando desde outras administracións. Dende a Diputación, volvo a repetir, non foron capaces nin de manter a herdanza que recibiron, e foi unha boa herdanza. Ustedes uns malos herdeiros, eso sí. Ben, procedemos á votación do punto. Ben, non prospera esta moción con 13 votos en contra. Pasamos á parte de control e fiscalización, señor secretario. Asunto número 12, dación de conta do informe dos meses de xaneiro, febreiro e marzo de 2026 relativos ao cumprimento de prazos do Real Decreto 635/2014 da Deputación Provincial de Lugo e do Consorcio Provincial de Lugo para a prestación do servicio contra incendios e salvamento. Asunto número 13. Dación de conta do informe do primeiro trimestre de 2026 relativo ao cumprimento de prazos da Lei 15/2010. Asunto número 14. Dación de conta da información económica da Deputación de Lugo a 31 de marzo de 2026. Asunto número 15. Dación de conta do informe de avaliación de cumprimento de obxectivos que contempla a Lei 2/2012 de estabilidade orzamentaria e sustentabilidade financiera a 31 de marzo de 2026 e previsións a 31 de decembro de 2026. Asunto número 16. Dación de conta das resolucións da Presidencia adoptadas durante o mes de abril de 2026. Asunto número 17. Comunicacións de Presidencia que non hai. Asuntos 18. Rogos e preguntas regulamentariamente formulados. Moi ben, pasamos aos rogos e preguntas. O primeiro rogo vai a formulalo o señor Clemente Iglesias. Secretario. Bos días a todos e a todas. O tramo antigo da vía provincial LUP 2801 de aproximadamente 4 km o seu paso polos lugares de Mundín, Aldreo e Vale no término municipal de Río Torto atópase nun estado intransitable. Fai meses que o Concello de Río Torto e a Asociación de Veciños de Vale dirixiron sendas solicitudes á Diputación de Lugo para o arranxo do firme desta estrada, que constitúe o principal acceso para os veciños destes núcleos de poboación, sin que o Goberno provincial teña respondido nin acometido as obras necesarias para mellorar o estado da vía e garantir a seguridade viaria. O tramo de 2,6 km da antigua LUP 5501, tamén de titularidade provincial, ao seu paso polo pobo de Ferreira Vella, atópase nun estado similar, que tamén require unha actuación urxente. A vista do exposto, o Grupo Popular solicita ao Goberno provincial que adopte as medidas necesarias para acometer de forma urxente os traballos de mellora dos tramos antigos das estradas LUP 2801 ao seu paso por Mundín, Aldreo e Vale e da LUP 5501 no lugar de Ferreira Vella, no término municipal de Río Torto. Traigo aquí unhas fotos do estado actual das estradas e, bueno, o que nos gustaría é que técnicos do Departamento de Vías e Obras que fixeran un informe sobre o estado actual e se procedera ao arranxo desta estrada. Ben, nada, vou a aproveitar para convidalo a que veña tamén a Deputación a ter unha cita presencial conmigo e poder trasladarmo non somente isto, sino o que necesite, porque levo máis do 80% xa pois citado a alcaldes e alcaldesas e encantaríame que formara parte dese listado e pedireille a Vías e Obras que valoren. O seguinte rogo é para Luís Fernández, o vai a plantexar. Gracias, presidenta. Bo día a todos e a todos. A estrada provincial LUP 1811, no Concello de Chantada, presenta igualmente un estado inaccesible, debido ás numerosas fochancas do seu firme por la falta de mantenimento e conservación da rede viaria por parte deste Goberno provincial. Fai unhas semanas advertimos dos danos constantes que sofren os seus veciños e veciñas que a empregan a diario e trátase dun único acceso para unhas cuantas vivendas, sin que se teñan, polo momento, tomado medidas efectivas. A vista do seu peligroso estado, urxe a mellora do seu firme, pero tamén a adopción de outras medidas para garantir a seguridade viaria, como é a renovación da señalización, tanto vertical como horizontal,
o desbroce da vegetación, a poda das árbores que invaden a carretera e a limpeza das cunetas para poder canalizar correctamente a auga e evitar que discurra polo firme producindo daños na propia capa de rodadura. A vista do exposto, este Grupo Provincial solicita ao Goberno Provincial o arranxo inmediato desta estrada LUP 1811 de titularidade desta propia Diputación para garantir a seguridade dos seus usuarios e particularmente das veciñas e veciños que a empregan a diario por tratarse do único acceso ás súas vivendas. Ben, no caso de Chantada, en este último ano levamos invertido casi 1 millón de euros en vías, non en esta, na 1807, na 1801 e na 1819, atendo o rogo e tamén lles pido que se una a esa porcentaxe de citas porque tampouco atenden todavía a Chantada, non teño solicitude. Ben, pasamos ás preguntas. A primeira e a segunda vai a formulalas Antonio Meijide. Ten preferencia porque empece por algunha ou con independencia de... Moi ben, pois todos vivimos, ou todos uns en primeira persona e outros, evidentemente, tiveron coñecemento polos medios de comunicación o que aconteceu no pleno do Concello de Lugo hai unhas semanas. Vimos a actitude de representantes dos que se din representantes veciñais, coaccionando, amenazando, intimidando, insultando, lanzando monedas e proferindo todo tipo de amenazas nun salón de plenos, nunha institución pública, hacia cargos públicos, por parte dos que despois veñen aquí a recibir financiamento de todos os lucenses. Concretamente, nos últimos anos, cuantificado, polo menos que se sepa de xeito oficial, en alo menos 800.000 euros de axudas de... Formule a pregunta que presentaron. Se lle parece, sigo presentando a pregunta ante o nerviosismo da diputada. Pois, evidentemente, a situación e a actitude destes dirixentes veciñais fannos que teñamos que formular esta pregunta ante o Goberno provincial, ante uns señores que se benefician do erario público. Señora Meijide, formule a pregunta. Estou no tempo de formular a pregunta e de expoñela, porque que eu sepa no regulamento non impide en ningún momento que poida facer unha exposición de motivos antes da pregunta. E se é así, dígame onde e indíqueme o motivo polo cal non podo facer unha exposición desa pregunta. Evidentemente, é unha pregunta que vou argumentar como considere necesario, se lles parece ben aos membros do Partido Socialista do BNG. E se non, vou non facer tamén. Por tanto, se vostedes saben con quen se asocian, vostedes saben de quen dependen, a pregunta é moi clara hacia a presidenta. Eu agardo de verdade que esta presidenta sexa un cambio en certas actitudes, e esta é unha delas. Por iso lle pregunto á presidenta directamente se ten pensado seguir financiando con recursos públicos de todos os lucenses a entidades dirixidas por persoas que profiren amenazas, insultos, coaccións a cargos públicos e protagonizan comportamentos incívicos. Hoxe é unha oportunidade de demostrar se efectivamente suscribe ou non suscribe estes comportamentos. Responde esta pregunta a voceira do Partido Socialista. Señora Meijide, encántanme os seus cambios de guión para erixirse protagonista, hasta facéndose a víctima, fíxese. Mire, a verdade é que esta pregunta que presentaron por rexistro e que agora decidiu non ler, retrataos bastante máis a vostedes do que retrata as entidades sociais as que pretenden sinalar coa mesma. Porque o que fan aquí é bastante grave, na miña opinión, moi grave, porque intentan mesturar subvencións públicas con afinidade política, con comportamento político. Eu, se me permite un consello, se vostede se sinte agredido ou coaccionado, denuncie, señora Meijide, denuncie. Porque se fala tamén de comportamentos incívicos, a min pareceme bastante incívica a imaxe que deu vostede co señor Óscar Poi, que era máis propia de unha entrada a unha discoteca, que dun pleno, un salón de plenos do Concello de Lugo, no que vostede sinalaba quen entraba e quen non, señora Meijide. Falemos de civismo. E mire,
eu creo que é profundamente perigoso para a democracia intentar sinalar, como fan vostedes desde o Partido Popular, a entidades veciñais, sociais e asociativas, que non están, por certo, para aplaudir gobernos nin oposicións, por moitas mochilas e gorras que se regalen, señora Meijide. Están para representar a cidadanía, tamén cando a cidadanía protesta e non está de acordo. Tamén están para iso. E tamén cando a cidadanía discrepa. E tamén cando a cidadanía molesta, señora Meijide, síguenos representando. Pero ás veces dá a sensación de que a vostedes, de que o Partido Popular, só entenden a participación cidadá cando lles dan a razón. E cando non lles dan a razón ou non son capaces de compralos, pois non lles gustan, señora Meijide. Entonces non entenden a participación, só lo entenden cando lles convén. Señora Meijide, as subvencións públicas non se conceden por simpatía política. Esas subvencións veñen non só dos anos que vostedes di, daqueles anos dos catamaranes, xa había subvencións, señora Meijide, tamén, sí, tamén as había, hasta as mesmas entidades, fíxese. Así que concédense, no caso da Diputación, polo menos, e isto témolo clarísimo, esas subvencións públicas, conforme á legalidade, ao interese público e ao traballo que desenvolven esas entidades, señor Ameijide. Con rigor e con seriedade, sin sesgos políticos, vale? E, sinceramente, escoitalos falar agora de utilización política das asociacións resulta un tanto irónico. Precisamente a vostede, señora Meijide, o mesmo Antonio, o que xa moita xente empeza a coñecer, e perdóneme que eu llo diga así como el chico de los recados, señora Meijide, dos recados do Partido Popular. Mais por aí que como voceiro con criterio político propio. Espero que esta etapa como concelleiro lle permita superar ese calificativo. De verdad que o desexo. Pero, bueno, hai máis chicos dos recados, non é vostede o único, e además son coñecidos e recoñecidos. O problema aquí é evidente, señora Meijide. Cada vez que hai unha movilización social que vostedes non controlan, esta é a realidade, vostedes non controlan todas as movilizacións sociais. Algunas seguramente sí, porque ademais vailles a ansia nelo, non? Pero cada vez que hai unha movilización social que vostedes non controlan, reaccionan igual. Vostedes o que fan é deslegitimar a xente que participa nelas. Ademais, intentan o facer calificándoos políticamente como do adversario, señora Meijide. Sinalan os colectivos, pero, bueno, xa se atreveron a sinalar ata persoas individuais e intentan sementar sospeitas de quen participa nesas manifestacións. Pasou antes, eu acórdome cando traían aquí cousas deste tipo, coas manifestacións pola sanidade, con diversas manifestacións e protestas cidadás aquí en Lugo, e volve pasar agora, señora Meijide. Por qué? Porque non lles gusta o que din. Non lles entra ben no seu discurso, na súa forma de facer política. Entonces, claro, como discrepan, pois non lles gustan. E todo isto chega despois dunha operación política que lles vai costar aquí en Lugo, que se construiu precisamente sobre ese transfugismo do que falamos a principios do pleno e sobre a utilización máis agresiva posible da tensión política e da tensión social. Porque, mire, quen dividiu asociacións na cidade de Lugo e na provincia foi Elena Candia. E vostede de cómplice. E despois dabanlle subvencións aos que saían desa asociación, dividíana, entonces uns gustabanlles e outros non. Entonces, pos que lles gustaban había subvención, mochilas, gorras, actuacións musicales, pois outros non. Señora García Porto. Remato. Vamos. Esa é a súa forma de actuar, señora Meijide. Así que leccións de convivencia democrática aquí non lle admitimos, señora Meijide. Repregunte. Nada, moi brevemente, Presidenta. O bon desto é poder falar de tú a tú nestes debates, así que de chico dos recados do Partido Popular, que vou seguir sendo, evidentemente, a chica dos recados do Partido Socialista e de Tomé, que tamén o é. Entonces, eu pregúntolle claramente, non lle parece que é grave suficientemente pagar e mercar con cartos de todos os lucenses a hooligans políticos para reventar plenos institucionais? Mire, vostede faltou aquí a verdade tamén outra cousa, e isto sí que lle pido á Presidenta que me deixe aclaralo, porque é importante.
Eu non controlaba para nada o acceso do salón de pleno. Controlaba o señor que está sentado 2 sitios á súa esquerda. Tanto o controlaba que non puido entrar a esa moción de censura nin o pai nin o padriño da candidata á alcaldía en aquel día no salón de plenos do Concello de Lugo. Señora Meijíde, estámonos desviando Sí, estamos desviando, pero é necesario. Cando se me acusa de outra cousa, pois evidentemente eu teño que argumentalo. Imagínense o que controlábamos nós o acceso ao salón de plenos, señora Porto. Imagínense. Finalizamos. Pero a pregunta volve a ser moi clara, porque despois de todos estes enredos que fixo a señora Porto, sigue sin decirnos: señora Presidenta, ten previsto seguir financiando con recursos públicos a estes hooligans do Partido Socialista, por certo, dos cales copia os argumentos a propia voceira do Partido Socialista? Finalice, señora García Porto. Rapidamente, señora Presidenta, de alcaldesa elexida nas urnas, a concelleiro apoiándose nunha tránsfuga. A cidadanía ten dereito a expresar indignación, señora Meijíde, ten dereito a protestar. E nós seguiremos apoiando, non lle quepa ninguna dúbida, o tecido asociativo da provincia, dende o respeto institucional, dende a pluralidade e dende a liberdade da participación cidadá en atención á legislación vixente. Ben, pasamos á segunda pregunta, señora Meijíde. Moi rapidamente, Presidenta. Así que, efectivamente, van a seguir financiando os hooligans e, evidentemente, ahora tenemos que saber se van a adoptar ou seguir adoptando represalias contra os veciños de Lugo porque non están dirixidos por quen lles gustaría que estiveran dirixidos. E isto aconteceu. Xusto cando tiveron coñecemento na presentación dunha moción de censura no Concello de Lugo, de repente, 2 brigadas da Diputación Provincial que estaban prestando servicio ou que estaban levando a cabo traballos e que tiñan carga de traballo para bastante tempo, neste municipio de repente desapareceron. Desapareceron unha con rumbo a unha zona da provincia ben coñecida para esta Diputación, rumbo a Monforte. Ao final, non sei como acaba sendo que o señor Tomé acaba sendo o beneficiario de todo. E outro que estaba limpando cunetas acabou indo hacia Villalba. Por tanto, a pregunta é moi clara. Ten previsto o Goberno provincial e a súa presidenta adoptar máis represalias contra o Concello de Lugo e os seus veciños e veciñas despois do cambio de goberno municipal? Ben, esta voulla responder eu, señora Meijíde. Foi unha pena que ese mesmo día, finalizando o mes, non que o parque móvil neste momento decido eu para onde vai e para onde non, como neste momento tamén vostedes deciden para onde vai e para onde non o parque móvil propio do Concello de Lugo. A finais de mes, vostedes saiu dicindo que o parque móvil de Lugo iba para Monforte. Que pena que non saíra dicindo que o de Burela foi para Cervo ou que o de Antas foi para Monterroso. E máis, se van a perseguir aos meus traballadores do parque móvil, xa lle digo que despois de Monforte vai para Sober. Xa o sabe o señor Guitián, que xa llo confirmamos. Entón, creo que non hai máis mostra que os feitos, así que, se quere gravar vídeos e perseguir a xente do parque móvil, voulle decir o percorrido que xa o temos casi planificado para todo o que queda de ano. Moitísimas gracias, non me quererá repreguntar. Sí. Porque se dice e oferta esa planificación do parque móvil, levamos anos agardándola e pedíndola por escrito neste salón de plenos en actas e por rexistro oficial. Así que recollo ese guante. Espero que recibamos o antes posible algo que temos pedido xa por rexistro, que é a programación do parque móvil. Ogallá sea así, ogallá que cumpla ca palabra que acaba de dar ahora mismo. Teño por seguro, señora Meijíde. Ainda me queda ese 20% de alcaldes e alcaldesas por recibir, por certo, todos do Partido Popular, que non me pediron cita todavía, pero teño por suposto que sí. Que teñan un feliz día. Moitísimas gracias.